Boas noites, comenzamos o pleno ordinario do 29 de novembro de 2021. O primeiro punto é a aprobación da acta do día 27 de setembro de 2021. Vai por unanimidade? Apróbase por unanimidade, señor secretario. O segundo punto é a aprobación separada da acta da sesión celebrada o 14 de outubro de 2021. Tamén por unanimidade. Apróbase por unanimidade. Moitas gracias, señor secretario. Punto 3. É a aprobación separada da acta da sesión celebrada tamén o 14 de outubro de 2021. Tamén se aproba por unanimidade. Apróbase por unanimidade. Moitas gracias a todos e pasamos á parte dispositiva. E o punto número 4 é o Concello de Sanxenxo, proposta da Alcaldía da aprobación inicial da modificación puntual número 9 do Plan Xeral de Ordenación Municipal referente aos suelos urbanizables número 4, 9, 18, 19, 20, 24 e 25. Ten a palabra o señor secretario. A favor dos grupos municipales PP e Musto e abstención del resto, se dictaminou a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual número 9 do PSON de Sanxenxo. Segundo, someter o documento por ordenamento a información pública durante o prazo de 2 meses, mediante anuncio que se publicará no Diario Oficial de Galicia nun dos xornais de maior difusión. Terceiro, solicitar das administracións públicas os informes sectoriais preceptivos. E cuarto, suspender os procedementos de outorgamento de licencias de parcelación, edificación e demolición nos sectores de solo urbanizable 4, 9, 18, 19, 20, 24 e 25. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Deza, portavoz do Goberno. Moi ben, señora Deza, cando queira. Sí, boas tardes a todos e a todas. Bueno, vou remitirme a un acordo adoptado por este pleno xa con anterioridade, onde acordamos a suspensión dos procedementos de outorgamento de licencias nos solos urbanizables, en todos os solos urbanizables do Concello, para realizar un estudo dos mesmos, que foi o paso previo ao expediente que traemos hoxe aquí, e que a resultas dese estudo realizado por un equipo externo, por o equipo que resultou ser adxudicatario da licitación, chegouse á conclusión de que esa modificación dos solos urbanizables tiña que limitarse aos solos 1, 4, 7, 8, 9, 12, 18, 19, 20, 22, 23, 24 e 25. A finalidade desa modificación puntual sempre foi co obxecto de preservar a paisaxe do litoral e de mellorar a imaxe do borde costeiro do noso municipio, sempre adaptando as previsións do Plan de Ordenación do Litoral, incorporando melloras dirixidas a rebaixar a densidade, a rebaixar a edificabilidade, a liberar solo e a garantir un mellor espazo libre, público ou privado. De forma que tamén se adoptasen as edificacións posibles neses solos urbanizables o relevo do paisaxe e minimizando, en todo caso, o impacto da transformación destes solos protegidos polo Plan de Ordenación do Litoral. Inicialmente incorporáronse eses 13 solos que lle comentaba, non obstante, deuselle a posibilidade a 8 deles de firmar un convenio porque xa eran solos que estaban afastados do Plan de Ordenación do Litoral porque tiñan os instrumentos de equidistribución aprobados. De xeito que, como acaba de anunciar o secretario, a modificación puntual limítase aos solos 4, 9, 18, 19, 20, 24 e 25. Porque os outros 6 decidiron conveniar co Concello, adaptándose sempre ás medidas que acabo de anunciar: reducción de edificabilidade, preservación do paisaxe, adaptación ao Plan de Ordenación do Litoral e mellorar a paisaxe do borde costeiro do noso municipio. Sempre, por suposto, seguindo as premisas do Plan de Ordenación do Litoral e modificando o plan parcial, no seu caso, o proxecto de equidistribución e, en definitiva, tamén o proxecto de urbanización. Todos eses solos que firmaron, que conveniaron co Concello, eran solos que tiñan, a meirande parte, tiñan a urbanización moi avanzada, algúns incluso xa tiñan prácticamente finalizada, como era o caso do ESU 23, ou como é o caso do ESU 7, que traemos despois a aprobación definitiva da modificación do plan parcial, que xa estaba totalmente terminado e que, de feito, solicitaron
a incorporación como solo urbano consolidado, que é o que se aprobou en anteriores datas. Polo tanto, o que propoñemos hoxe aquí é a aprobación inicial desta modificación puntual para, en todo caso, preservar a paisaxe do noso litoral. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Deza. E agora ten a palabra a señora Rodríguez. Aí va. Cando queira, señora Rodríguez. Gracias. Bueno, buenas noches a todos. Sobre este punto, simplemente recordar, y aparte incluso los propios informes que aparecen en el expediente, pues vienen a darnos la pista de lo que realmente se está haciendo aquí, que es corregir el total desfase de las previsiones que el PEXOM del 2003, tan grandilocuente, del que fue iniciativa el actual alcalde, pues a día de hoy, evidentemente, no se corresponde con la realidad y por eso tenemos que cambiarlo. Incluso hay normativas, que eso sí es cierto que son posteriores al 2003, si no ese PEXOM no podría haber visto la luz, que son totalmente incompatibles a día de hoy. Por eso, por ejemplo, normativa en materia de accesibilidad, sin ir más lejos. Por lo tanto, lo que estamos intentando hacer ahora es corregir el desfase producido entre las aspiraciones del PEXOM aprobado en el 2003 y la realidad actual. Yo la pregunta que quería hacer antes de mi siguiente intervención era simplemente saber si por parte del Grupo de Gobierno se ha hecho una valoración de las posibles reclamaciones, si las hubiese, de las personas que van a resultar afectadas de este cambio, porque entiendo que en esta modificación puntual número 9 no hay convenio con las personas afectadas, sino que se está haciendo por parte del Ayuntamiento y, por lo tanto, entiendo que puede haber personas que se pueden entender perjudicadas por estos cambios y me gustaría saber si por parte del Ayuntamiento pues, ha hecho una valoración de los costes que podría suponer, sobre todo, por ejemplo, pensando, entre otras cosas, el SU20, que pasa totalmente de ser urbanizable a suelo rústico, con lo cual lo ponen los informes. Sí, el suelo U20 pasa de urbanizable a rústico, lo ponen los informes. Lo podemos buscar ahora si queréis, o sea, no me lo invento, yo lo leí. Entonces, simplemente pues era para saber si se ha calibrado esa posibilidad y ese riesgo por parte del Grupo de Gobierno a la hora de plantear esta modificación puntual pues en estos términos. Nada más por ahora. Muchas gracias, señora Rodríguez. Tiene la palabra el señor Torres, cando queira. Sí, boas noites a todos. En principio, como fixemos na Comisión de Urbanismo, votamos a favor sobre este punto porque creíamos que era beneficiario, porque xa votamos outros SUs noutros plenos polas mesmas características, dicindo que era beneficiario para nós baixar a edificación e proteger un pouco a vista e o medio ambiente, pero claro, sí que se nos dixo o señor Telmo nesa comisión que antes da aprobación da modificación que sí que se firmara ese convenio para evitar realmente eses problemas, non? Que se firmara un convenio anterior para evitar esas demandas. Ou eu entendino así. Pero, en principio, nada, vou esperar. Iba a votar a favor, igual que na comisión, pero vou esperar as aclaracións esas. Ou eu entendino así, que se firmara un convenio antes para evitar posibles demandas e posibles pleitos. Nada máis. Moitas gracias, señor Torres. Ten a palabra ahora. A ver. Ten a palabra a señora Fernández. Aí. A ver. Boas noites a todos e a todas. Iago, que se dixo na comisión na comisión é que se firmou un convenio que ademais veu a pleno e tal con uns suelos urbanizables e agora os que non firmaron ese convenio é cos que estamos agora con modificación puntual. O sea, hai dúas vertientes. Hai os que firmaron o convenio e estes que non chegaron a firmar o convenio, por eso se fai esta modificación puntual. Bueno, e agora comezo.
Nos, dende o BNG, como sempre dixemos, incluso cando trouxeron eses convenios, que se volve a ratificar, como tamén dicía a compañeira Vanessa, o fracaso absoluto, afortunadamente, para os veciños e veciñas de Sanxenxo, do plan xeral feito polo señor Martín no ano 2003. Tras casi 20 anos, máis de 30 suelos urbanizables, tan só hai 4 recepcionados e un deles é un polígono industrial. Destos suelos urbanizables, que son os que non se acolleron a ese convenio, onde o señor Martín viña a rectificar no número de vivendas a construir neses suelos urbanizables, nese convenio pasábase de 50 vivendas por hectárea a 30 vivendas por hectárea, recoñecendo, vostede tiña que recoñecer, que planificou, ideou e aprobou no ano 2003 era unha auténtica aberración, sobre todo medioambientalmente e paisaxísticamente, tal como queda de manifesto nos informes técnicos desta modificación puntual, que así o dicen. Pero a pesar desta merma de edificabilidade, primeiro suspenderon as licencias, como dicía a señora Deza, logo viñeron cos convenios e agora con estas medidas ad hoc para estes ámbitos que non firmaron o convenio, cousa que tamén pode darse a casualidade en algúns si firmaron, algúns ámbitos, supoño que estarán de acordo con esta modificación puntual, pero tamén entendo, como dicía, un suelo que pasa a rústico, ao mellor moi de acordo non están e ao mellor isto lévanos a estar abocados unha vez máis a un litixio. Pero, bueno, parece que o señor Martín agora parece se ten conformar con un modelo low cost do que el pretendía, que el mesmo deseñou, e aínda así seguimos vendo este plan urbanístico que sigue estando orientado ao negocio e a especulación. Nos sempre dixemos que este modelo urbanístico a nos non nos gusta, os dos suelos urbanizables, si os dos PEIs e os dos PERIs, pero non os dos suelos urbanizables, sobre todo eses suelos urbanizables que están afastados dos núcleos urbanos. Ese modelo urbanístico está clarísimo que é para unha segunda residencia. Estámoslo vendo. Estes modelos de suelos urbanizables non están solucionando en absoluto o problema de vivenda que están tendo os mozos e mozas daqui. E é certo que podemos seguir ganando padrón, pedíndolle a xente de fora, de Madrid, que se empadrone aquí e só veña no Brán, pero, sinceramente, iso, polo menos, para nós non é o Sanxenxo que queremos. Nós o que queremos é que os mozos e mozas, e agora xa non tan mozos nin tan mozas, poidan comprar unha vivenda aquí ou, polo menos, alugar unha vivenda en Sanxenxo, algo que é estrepitosamente casi imposible. Alugar durante todo o ano unha vivenda en Sanxenxo ou alugan en ano escolar, que lle chaman, e en xuño os botan fora porque no Brán hai que alugar para sacar cartos. E é certo que todos os nosos mozos e mozas, e repito, xa cando tes 40 e pico de anos, pois igual xa non eres tan mozo nin tan moza, e non teñen posibilidades de adquirir unha vivenda no noso concello. E estes suelos urbanizables non dan esa posibilidade. Por lo tanto, para nós este modelo, a pesar de que estamos contentos con esa merma de edificabilidade e que por fin se deran conta que era unha aberración tanto paisaxísticamente como medioambientalmente, sigue sendo un modelo que non vai solucionar ese problema de segunda vivenda ou de primeira vivenda que temos para asentar a poboación de aquí. Nós somos partidarios, e sempre o dixemos, de o modelo que nos gusta a nós é de consolidación e de ampliación dos núcleos urbanos. E temos un exemplo moi claro, por exemplo, en Vilalonga. Se non vamos a aumentar o núcleo urbano, sin esas bolsas de terreo blanco que quedan xusto incluso no propio centro de Vilalonga, se non lle damos salidas a esos terreos, vai seguir morrendo máis do que xa está. Podemos facer solos urbanizables, todos periféricos, todos o que iramos, pero como os núcleos urbanos non lle demos apertura e non consolidemos esos núcleos urbanos, as vilas ou parroquias, e nomeadamente Vilalonga, vai morrer. Entón, vámonos a abster. Simplemente, pois, bueno, como vostede lo van a aprobar e hai unha merma de edificabilidade, pero seguimos insistindo que este non é o modelo para sentar poboación e para que os nosos fillos e fillas poidan ter un futuro no noso concello. Moitas gracias, señora Fernández. E agora ten a palabra a señora Fervenza. Pues buenas tardes a todos y a todos los vecinos de Sanxenxo. Nada, se nos trae a este pleno una aprobación inicial de la modificación puntual número 9 del Plan General de Ordenación que afecta a los suelos que ya hemos comentado. Y yo quería hacer referencia también al informe técnico en la que se hace una contextualización de la situación de estos suelos con fecha de septiembre del 2017, en el que el arquitecto municipal y la técnica emiten un informe conjunto sobre la situación urbanística en la que se encuentran los sectores de suelo urbanizable del Pezón de Sanxenxo.
En este informe se indica que de los 30 sectores delimitados en este PESOM, solamente de aquellas, dos suelos serían el suelo 3 y el suelo 28, completaron su desarrollo urbanístico. Luego, posteriormente, ha sido, como bien comentábamos, el 15 y el 7. Otros sectores han estado avanzando en la ejecución, aprobando los instrumentos de desarrollo y gestión en su ejecución o comenzando y avanzando en la ejecución de las obras de urbanización, pero ninguno de ellos completó su desarrollo urbanístico a pesar de haber transcurrido 18 años desde la aprobación del planeamiento municipal. Esta es la realidad. La realidad es que se aprobó un planeamiento municipal desmedido, desproporcionado, irreal, pero sobre todo que ponía el foco en las riquezas que generarían a los constructores más que en el beneficio que le aportaría a la comunidad del concello de Sansenso. Era un PESOM hecho a medida de las avaricias y codicias propias de un sector que se frotaba las manos y que, curiosamente, el alcalde de este concello conoce muy bien. La gran medida, y quizás la única de la que se jactó de aquella época nuestro señor alcalde, la aprobación de un PESOM en un tiempo récord, es en realidad papel mojado que no hacemos más que corregir y modificar, y que ha sembrado a este concello de decenas de suelos desérticos, asfaltados, con calles más propias de un pueblo fantasma que del concello que queremos ser, y que, de paso, dio una sensación ilusoria a muchos y a muchos que siguen casi 20 años después viendo cómo era todo una gran bomba de humo que generó usted. No nos sentimos representados en ese PESOM, señor Martín, no nos representa. Aprobar ahora esta modificación puntual va a permitir que suelos poco a poco se pongan en activo y evolucionen, y algunos acaben con la edificabilidad de esas estructuras que ya tenían desarrolladas, y otros las iniciarán. Ya no sabemos si es mejor eso que ver esas calles que no pisa nadie y que están cerradas por vallas a cualquier peatón. Bien, es cierto que esta modificación de estos suelos promovidas por el POL, por el Plan de Ordenación del Litoral, van a reducir la edificabilidad, van a mejorar el impacto visual y van a reforzar infraestructuras generales de abastecimientos y saneamientos. Solo volvemos a decir lo mismo que ya comentábamos antes. No nos representa este modelo y tamén nos vamos a abstener. Moitas gracias, señora Fervenza. E agora ten a palabra a señora Deza, sí. Pida a palabra. Aí está, cando queira. Miren, unha vez unha persona que sabe moito máis que de urbanismo que a min e que ocupa un cargo importante a nivel estatal, díxome que máis vale ter un mal planeamento que non ter ningún planeamento. A mí, naquel momento, eso pareceu unha afirmación bastante aberrante, a verdad, cando estaba empezando no urbanismo, pero co paso dos anos casi lle teño que dar a razón. Con isto non quero dicir que o planeamento de Sansenso sea un mal planeamento. O que é certo é que menos mal que se aprobou naquel momento un planeamento, porque se hubiéramos seguido coas normas subsidiarias, moitas máis aberracións hubiera habido neste concello e algunhas bastante cerca desta casa consistorial que non vou a nombrar neste momento. Dito isto, o que sí quero dicir é que o concello, ou este grupo de goberno, tiña dúas alternativas. Si ben é certo que no momento que se aprobou o Plan Xeral no ano 2003, a situación económica, urbanística e do sector da construcción nada tiña que ver co momento actual. A situación é totalmente diferente. Pero si ben é certo que era un planeamento que o que buscaba era dar unha cabida a unha demanda veciñal, porque si ben era certo que moita xente non tiña opción naquel momento coas normas subsidiarias de poder desenrolar nin sequera as pequenas parcelas que tiñan ou que heredaban dos seus pais ou para facer unha casiña que un quería facer para un fillo. Isto é así, as normas subsidiarias demostraron isto co paso do tempo. Pero, dito isto, nós tiñamos dúas opcións. Unha, non facer nada, non modificar o plan, e, polo tanto, que os suelos urbanizables cos seus instrumentos continuaran coa súa tramitación, cuestión que está totalmente superada, debate que está totalmente superado polos diversos informes, non só desta modificación puntual, senón por diversos informes no sector urbanístico e sentencias xudiciais, ou ben podíamos facer o que estamos facendo, unha modificación do planeamento, buscando unha alternativa ao modelo urbanístico que existía naquel ano 2003. Un modelo que, co paso do tempo, certo é que entraron en vigor
diversas normativas, o Plan de Ordenación do Litoral, as normas do paisaxe, unha nova lei do suelo, bueno, máis dunha en realidad, tanto estatal como autonómica, e que veu a dar a entender que o urbanismo entendido no ano 2003 non tiña nada que ver co urbanismo entendido no ano 2017, cando se empezou esta modificación. O que sí é certo é que, grazas a esta modificación, pódense inserir de forma directa sobre esos suelos que tiñan a potestade de facer un desarrollo moito máis aberrante, por decirlo así, non? Impactando moito máis na paisaxe e, de alguna maneira, non protexendo o noso litoral, que o que buscamos agora mesmo aquí. Por outra parte, cando falan das correccións das aspiracións do ano 2003 ou da aberración urbanística do ano 2003, volvo a dicir, a situación non ten nada que ver no ano 2003 coa que ten que ver hoxe en día. En canto á responsabilidade patrimonial, que facía ilusión a señora Vanessa Rodríguez, decir que xa hai un informe cando se aprobou a suspensión de licencias no ano 2017, informe xurídico, que foi o que deu pé aquela suspensión, que clarifica que non existe tal responsabilidade patrimonial, porque están máis que vencidos os plazos para facer a execución do planeamiento, a pesares de que o planeamento continuaba en vigor e que, polo tanto, sí que poderían desarrollar os proxectos de distribución tal cual estaban aprobados no seu momento. Respecto ao que di a señora Sandra Fernández respecto de que non soluciona o problema de vivenda, bueno, a verdade é que non podo estar máis en desacordo. O que sí é certo é que estes desenrolos, tanto os PERIs como os PEIs, como os suelos urbanizables, veñen a buscar precisamente eso, intentar buscar, na medida do posible, que se garantice que poida haber unha oferta moito máis amplia de vivenda e que os nosos xóvenes non se vayan para outros municipios. De feito, sí que hai solos que se están interesando por facer desenrolos para primeiras viviendas e que neste caso se han manifestado aquí no Concello. Pero que máis, gracias a estes suelos urbanizables, este Concello tamén adquiriu moitas dotacións públicas, moitos servicios públicos e moitos espacios públicos que van a redundar no beneficio de todos os veciños e veciñas deste Concello. Moitos espacios verdes que ata agora non se pode disfrutar deles. Respecto á conciliación dos núcleos, nomeadamente de Villalonga, Sandra, sí que teño que decirte que xa estuvemos reunidos con un equipo redactor para estudar de primeira man o caso particular de Villalonga, co cual estudarase detenidamente como se pode, en particular Villalonga, ordenar de un xeito que sea moito máis eficiente para todos os veciños. Agora tamén teño que dicir que pode ser que o núcleo de Villalonga non acade todas as aspiracións que teñan os veciños de Villalonga, ou sí, non o sei, pero o estudio sí que se está a facer. Respecto ao tema de que medidas ad hoc, non sei que se refire co tema de medidas ad hoc, que tamén o dixo Sandra Fernández, simplemente dicir que os convenios, como expliquei, que yo aclaraste a Iago, os convenios, como expliquei, son convenios que se firmaron con aqueles solos que xa tiñan os instrumentos de distribución aprobados, todos os plans parciales, e a urbanización executada na meirande parte, casi, incluso algúns, chegando ao 100%, e que co que se pretende agora é únicamente o que veño a decir, facer un urbanismo moito máis amable e moito máis respetuoso co medio ambiente. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señora Rodríguez, cando queira. Aí está. Este urbanismo mucho más amable y mucho más respetuoso con la naturaleza nos hubiese venido bien que se hubiese planteado en el 2003, no ahora, porque es lo que volví a decir antes. El hecho de no haberlo planteado así en el 2003 supone que ahora estos cambios que tenemos que hacer ahora van a tener unas consecuencias, y seguramente unas consecuencias económicas para este ayuntamiento, como ya ha tenido en muchísimas ocasiones el famoso Peixón, todos los errores que se han cometido en él, ya ha tenido un coste demasiado elevado para este ayuntamiento, y con esta modificación puntual se evidencia de nuevo ese desfase total y esa mala planificación que volverán a pagar los vecinos. Ese informe al que se refería efectivamente dice que en caso de suspensión no tiene por qué haber responsabilidad patrimonial del ayuntamiento, pero no estamos hablando de un caso de suspensión, sino de un cambio, de incluso en el caso, y repito, del SU20, de cambio de uso.
Comentaba antes que los informes lo dicen textualmente y ustedes lo negaban. Pues aquí están los informes. Aparte de los 200 documentos que tiene, he conseguido localizar ahora mismo 3 de ellos en lo que se cita. El informe jurídico, en concreto en la página 8, al final del apartado 3, el informe técnico, en la página 2, un apartado B, incluso el informe que remite la Xunta en materia de costas. En esos 3 se llega a pronunciar. En el del técnico, por ejemplo, se dice aquí: o resto dos solos urbanizables, SU4, SU9, SU18, SU19, 20, 24 e 25 son os solos que continúan a súa tramitación dentro da presente modificación puntual. E dentro destes, o solo urbanizable número 20, dado a súa situación e a súa total inclusión en área costeira polo POL, se opta polo seu cambio de clasificación de urbanizable a solo rústico. Cámbiase totalmente a súa clasificación de solo urbanizable a solo rústico. Por lo tanto, evidentemente, claro que todos abogamos por un planteamiento urbanístico que este máis acorde coa línea que se pretende levar con esta modificación puntual. Pero non podemos olvidar que isto supón recoñecer o error que plantexamento que se fixo no PSOE anterior e que agora novamente van a ter que pagar os veciños. E a esa señora tan saiba que lle dixo que era millor un mal planeamento que non ter planeamento, pois eu creo que calquera pode se dar conta que era millor ter un bo que un mal planeamento, porque non estaríamos ahora pagando, ni estaríamos veciños pagando errores feitos por parte do actual grupo de goberno incluso. En canto tamén, simplemente para facer outra referencia, non quero deixar a ocasión para recordar o famoso tema que xa saquei aquí en varias ocasións das vivendas de protección oficial. Xa se comentou aquí en moitísimas ocasións que o porcentaxe que ahora mesmo o Ayuntamiento ten aprobado é un porcentaxe moi baixo que non se corresponde cas necesidades reales deste Ayuntamiento. O problema que estaba plantexando a compañeira do BNG, sabemos todos que é así. Non se pode alugar un piso siquiera no Concello de Sanxenxo por todo o ano. É que non hai esa posibilidade. Non existe esa posibilidade. Compralo xa é totalmente imposible tamén. Este Ayuntamiento se supón que ten un compromiso coa veciñanza de facer viviendas de protección oficial para xóvenes ou non tan xóvenes. Nunca se viron esas viviendas de protección oficial e cando ten a posibilidade de incluso subir esa porcentaxe, non o fai, senón que reduce ao mínimo. Ese é o planteamento e ese é como axuda este goberno os veciños de Sanxenxo. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Torres. Nada, varias cousas. Realmente, coas dúas intervencións non me quedou claro totalmente se o Concello de Sanxenxo non vai ter patrimonialmente, se denuncian, se pleitea, non me quedou ben claro. A señora María sí que dice que eso xa quedou atrás, eso xa prescribeu, e a señora Vanessa dice que, como cambio ao suelo, eu como non teño claro, vou máis ter, en principio iba a votar a favor, porque sí que entendo que é beneficioso para Sanxenxo esa beneficación, para coidar o medio ambiente, para coidar todo, eso sí que estou clarísimo. Pero, como non estou seguro, se nos vamos a meter nun embrollo, por exemplo, como dicía a señora María Diza, que me parece perfecto que se revise o tema de Villalonga da edificación, porque eu son de Villalonga, é onde máis conozco, o plan xeral de Villalonga para min foi un desastre total. Enfocouse todo en Montefaro, nas aldeas, como dice a señora Sandra, as zonas blancas quedaron aí no centro e non se pode edificar. Aumentouse os metros nas parcelas justamente por si ti tes unha parcela para un fillo para facer unha casiña, como non che dan os metros xa non se pode porque enfocouse todo en Montefaro e Villalonga non é que este morrendo, porque Villalonga está morta total. Por iso vexo moi ben que intentedes mirar e cambiar un pouquinho o plan de Villalonga. E sobre o punto, nada, vou mester porque como non me quedou ben claro si o Concello pode meterse en un lío con isto, vou mester, nada máis. Moitas gracias, señor Torres. Señora Fernández. Sí. ¿Qué? Dicía vostede eso, ¿no? De que era mellor ter un mal plan que un bo plan. O que queda claro que aquel era un mal plan. Neso estamos todos de acordo. Hasta o señor Martín agora está de acordo. Cando se plantean cambios a casi 30 solos urbanizables, porque entre os do convenio, máis o que veñen agora, máis os que se foron cambiando,
pouco queda daquel ano 2013. Entonces, chamarlle puntual a modificación puntual xa casi parece un chiste, porque isto é casi unha emenda casi a totalidade ás pretensións do señor Martín do ano 2003. Que ven sendo unha emenda casi a totalidade, coidado. Agora, teñen a oportunidade de modificar non só esta modificación puntual, sino para beneficiar o acceso á vivenda aos mozos e mozas. E como? Pois entendo que se baixa a edificación nos suelos urbanizables, se libera edificación no resto do concello, do límite que poida edificar o concello. É agora o momento, sí, de facer unha modificación puntual ou unha revisión do pexón, o que máis rápido sea e o que máis fácil sea, e darlle edificabilidade a esas zonas blancas. Porque senón as vilas ou as parroquias van a seguir morrendo. Pode facer guetos e pode facer nas periferias todos os suelos urbanizables que queira, pero como non lle dé cabida aumentar os entornos das vilas e das parroquias, non vamos a poder facer nada. Señora Deza, dicía vostede que non estaba de acordo comigo no que eu decía polo acceso á vivenda dos mozos e mozas e que precisamente estes suelos urbanizables van a mellorar en iso. O meu a publicidade que levo visto que é certo que nestes 2 últimos anos parece que hai un repunte, non? E que hai publicidade para en foxos por aí, bueno, o mínimo son 500.000 euros. Xa me dirá vostede se ese é o acceso á vivenda que poden obter os mozos e mozas de Sanxenxo. Totalmente prohibitivo. Menos de 400, 500.000 euros non baixa nada. Por lo tanto, é mentira. Enseñolle todas as publicidades que hai. Vamos a dar unha volta por aí, por todo o que están anunciando. Ni se vai poder comprar, ni se pode alquilar. Non, vostede quere un concello de segunda residencia. Quere un concello de segunda residencia, logo convencelos para que se empadronen incluso no yate que están en Nauta, gana empadronados incluso a base de yates. Bueno, pois sí, está ben, a ver se así chegamos aos 20.000 habitantes. Pero e que concello nos vai quedar no inverno? Que vamos a seguir sendo? Un concello fantasma? Donde logo a xente originariamente que ten os pais aquí, que naceu aquí, se vai a vivir a Dena, a Meaño, a Ribadumia, que están nos pasando por diante. Por que nos están pasando por diante? Entonces, terán que pensar a ver que tipo de concello queren, son os que están gobernando, nos podemos dar ideas, nos podemos incluso patalear, pero dende logo son vostedes os que firman, son vostedes os que deciden. E a toda agora, señor Martín, como lle decía, esta modificación puntual e con estas van 9 e a parte dos convenios, unha emenda á totalidade ás súas pretensións. Espero que, bueno, de agora en adiante, bueno, moito non aprendeu, porque se sigue facendo obras faraónicas de 6 millóns, 5 millóns e demais, moito non aprendeu con todo isto, pero bueno, nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fervenza. Aquí va. ¿Está? Sí, cuando quieres. Bien, comentaba la señora María que las condiciones que han variado mucho desde el año 2003 al año actual, evidentemente, pero la realidad es que cuando se hace un PESOM, se planifica un PESOM, la idea es precisamente pensar en el futuro y plantear el futuro e intentar proyectar lo que va a ocurrir en unos años. Evidentemente, nadie preveía que hubiera una pandemia, pero que había un boom ya de inmobiliarias y de construcción, eso ya lo preveíamos. Y que también preveíamos que con ese modelo que se estaba generando no se iba a poder proyectar vivienda para que los jóvenes pudieran vivir en su concello, quedarse y no tener que irse, eso también lo podíamos prever cualquiera. Entonces, yo lo que creo es que un PESOM es un instrumento ideológico que plasma perfectamente lo que queremos y lo que pretendemos desde una ideología política. Y la suya, en este caso, la suya, la del PP, la del señor Martín, es una ideología basada principalmente en el negocio y no en los vecinos y en las vecinas de este concello. Principalmente por los motivos que se han dicho. La juventud se ha tenido que ir emigrada a todos los concellos de los alrededores donde realmente había vivienda asequible para sus propios medios. Y, desde luego, han condenado a Villalonga, como lo sabemos absolutamente todos los que estamos aquí. Nada más. Muchas gracias, señora Fervenza. Señora Deza, ¿quiere? Instrumento ideológico, el de su compañero Abel Caballero, que se lo tiraron por tierra y ya verá cuando venga el que viene que es de traca.
Y respecto al tema de las modificaciones puntuales, mire, hay municipios, por ejemplo, sin ir más lejos, el municipio de Barcelona, que es un municipio no pequeño, que lleva más de 80 modificaciones de su plan general. Lo que no quiere decir que el planteamiento del plan general que se hizo en su día sea malo, sino que los planes generales son instrumentos vivos que se adaptan a la situación del pueblo donde se aprueban o de la ciudad donde se aprueban. Y eso no quiere decir que los planeamientos sean malos, sino que los tiempos van cambiando y el planeamiento tiene que ir adaptándose con los tiempos, con la normativa que se va aprobando y con las tendencias urbanísticas que hay en cada momento. Eso no quiere decir que sea un instrumento ideológico, ni mucho menos. Y sino que se lo digan también a su alcalde de Pontevedra, que tela marinera con el Plan General de Pontevedra. Dicho esto, hablan de las viviendas de jóvenes. Mire, todos los suelos urbanizables que se van a desarrollar van a llevar vivienda de protección. Pero es que además, a mayores, también el ayuntamiento va a hacer una innovación de una compraventa próximamente que va a contemplar un buen número de viviendas para jóvenes en un sitio bastante céntrico de este ayuntamiento. Pero es que a mayores, y esto es así cierto, hay bastante, no es porque yo lo diga, sino es porque se ve, hay mucho movimiento en el ayuntamiento de PEIs, de PERIs, no solo de suelos urbanizables, que también se están desarrollando con vistas de hacer viviendas para jóvenes y no solo para segundas residencias, como decía Sandra. Sandra hablaba también de la revisión del plan. Mire, si hacemos una revisión del plan, entonces sí, todos esos señores que usted me dice de Villalonga no pueden hacer una casa en su vida, porque decir que en Villalonga no hay suelo urbano es no tener ni idea de cómo es el plan general de Sanxenxo. Porque si en Villalonga no hay suelo urbano, baje Dios y lo vea. Solo hay que coger el plano de la carretera principal, de la Rúa Vilar, y ver automáticamente todo el suelo urbano, que es donde decían ustedes que no hay suelo urbano en el centro, que no hay suelo urbano, y ver, es gráfico, muy gráfico, entran en el Pexón, Xiotuga, Pexón de Sanxenxo, y lo ven en el plano. Con lo cual, lo que sí hay que, cuando se habla de las revisiones de planeamiento, hay que tener muchísimo cuidado, porque esas revisiones de planeamiento pueden llevar a derivar en una situación mucho peor, y que todo ese suelo blanco que usted menciona, que hay que incorporar, pues probablemente dejaría de ser suelo blanco, no eso, pasaría a ser suelo blanco, no eso, sino mucho más de lo que hay hoy en día si se realizase una revisión del plan general. Consideramos que las modificaciones de planeamiento son los mejores instrumentos para ir adaptando el plan general a las normativas que van entrando en vigor y a las previsiones de desarrollo que tiene en cada momento, en este caso, el municipio de Sanxenxo, y, por lo tanto, esto es lo que traemos hoy aquí. Siempre siguiendo las premisas que le decía. Yo, que me diga Ainhoa que nosotros entendemos el urbanismo de una manera, no sé cómo dijo, ya no me acuerdo, menos que catastrófica, pero bueno, por ahí andaba la cosa. Entonces, bueno, ¿qué quiere que le diga? Si fuera así, no traeríamos una modificación como la que traemos hoy aquí a este salón de plenos, nada más. Moi ben, moitas gracias, señora Deza. Bien, pois, antes de pasar a votación, só a mencionar unha cousa, porque, claro, falando tantas veces e tanto, ademais, con tanta fuerza, eu estou moi orgulloso de haber aprobado o Plan Xeral do ano 2003. Vale? A pregunta que se hai que facer non é esa. A que se hai que facer é que houbera sido de Sanxenxo como un inmobiliario se non houbera tido un plan general como este no ano 2003. E se queren, recordo algúns edificios do Sanxenxo que se construiu sin plan general. Esa é a primeira. A segunda cuestión é que se pode criticar moito, pero ustedes pasaron por aquí, e usted tamén, por aquí, por este Concello gobernando 2 anos, pero non tiveron a valentía de suspender a licencias e facer unha revisión do plan. Porque non o fixeron, porque critican. Ustedes tiveron a suerte, pasaron por aquí, o que tiñan que haber feito, se non creen neste plan, suspenden licencias e generan un novo plan. No momento que suspenden licencias, xa queda o plan suspendido. Serían ustedes responsables. Sabe o que lle pasaría a ustedes? Que tiñan que escapar de Sanxenxo. Se ustedes chegan a suspender licencias, se suspenden e fan unha revisión do plan, teñen que escapar daqui. Non poden andar na calle. Vale? E nós estamos facendo as cousas de maneira que non queremos, baixo ningún concepto, este grupo goberno, facer ninguna revisión do planeamento. Sabe por qué? Polo que dice a señora Deza. Porque se fai unha revisión do planeamento, non se pode edificar casi en ningún sitio. Eso é o que queren ustedes.
Ou que era mellor que un veciño que no ano 2003 non podía facer unha casa para o seu fillo, para o seu irmão ou para quen fora, nunha parcela nin tan sequera 2.000 metros, a pudo chegar a facer en 500 metros. Miren canta licencia se deron a xente, veciños daqui, desde o ano 2003 hasta o día de hoxe, en sitios que non se podía edificar e que se edificou. Pero claro que é mellorable. Por iso, eu, como alcalde que o por min, cando chego no ano 2017 ao goberno, outra vez, o primeiro que fago é encargar un informe aos servicios urbanísticos do Concello para que me digan como podo proteger máis a costa por si efectivamente alguna cosa se podía mellorar, porque non é o mesmo urbanismo do ano 2003 que do ano 2020. Entendido? E o fixemos. É claro que non hai ningunha responsabilidade patrimonial, pero claro, a xustiza ten a última palabra. Pois esos que creen na xustiza, que vayan a ela, que me parece ben a defender, que son estes 7 suelos urbanizables. E por que non se preguntan ustedes os líos que tuvemos esta señora Maiseu e viaxes a Madrid para que firmaran os terrenos non querían porque os vos suelos daqui, o 1, o 8, que son os máis potentes que están ali tal, están en man dos bancos e non querían firmar. Páganse a pregunta como rebaixando firmaron. Non será porque sabía que non tiñan nada que rascar co tema da reclamación patrimonial? Pois eses suelos están urbanizados, como usted ben dixo que ten vallas postas, claro, por 15 deles. Me explico? Pero os outros demais non están urbanizados. Entenden? Ou se cree que as cousas se fan a lixeira. E por que estamos tardando máis en revisar estes suelos urbanizables que en facer un plan xeral? Porque levamos 4 anos con isto. Pois será precisamente por ordenar mellor as cousas e negociando coa xente. Pero usted pregúntense por que é posible que os bancos, mellor dito, non son os bancos, María, que son os fondos, que lle chamamos mal chamar, bueno, fondos buitre. Como se o banco malo, eso? Non, o banco malo non, Sandro, o banco malo non. O banco malo ten outra cousa que é distinto, que son o 13 e o 14, o que dicía o señor Torres, que eso podía... Pero eu podía falar aquí do plan xeral hasta pasado mañán. Pero ustedes non dicen que o 60%, ou creo que o 62% do noso territorio está protegido, verdad? Eso non o dicen. Van o que Telmo Martín especulador, un señor que está na construcción, edificios de 40 plantas, veña tal, faise rico, todo Montefaro do señor alcalde, todo de padriñando arriba, todo do señor alcalde. Nós o que estamos a facer é un acto responsable, si, e usted, ademais, fíjese, mire, usted hoxe non vota a favor, usted, señora Fernández, usted hoxe non vota a favor desta medida, porque usted, se hubiera estado neste goberno comigo, hubiera apoiado esta medida, perfectamente, hubiera votado tal, e non vota a favor porque lle chaman a atención desde Santiago. Como vai a votar usted co PP? Como lle vai a votar usted a favor un tema importante que usted reconoce? Usted, fíjese que nunha actuación urbanística usted está dicindo que se abstén. Que significa eso? Que está de acordo co que estamos a facer. Pero que pasa que usted, como meta política pola medio, non, pero eu non podo votar a favor, entón non votar a favor. Son este daría encantado votar, porque sabe que estamos facendo as cousas ben. Usted sabe que é así. Pero, bueno, a señora Rodríguez prefere non contestarlle nada, porque ela tamén é inmobiliaria, polo tanto non lle vou contar, porque estaríamos un debate que non ten sentido aquí ningún. Polo tanto, o que existe, ríase. Polo tanto, o que vamos a facer é someter a votación este punto, que é moi importante. Esperemos, pois eso, que en pouco tempo podamos aprobarlo definitivamente, aunque agora pois, os informes suelen tardar bastante de outras administracións, como é, por exemplo, de Costas do Estado. Esperemos que veña ben, se non hai ninguna cousa por aí por medio rara. Bueno, entonces, pasamos á votación do punto número 4, que é a proposta da Alcaldía para a aprobación inicial da modificación puntual número 9 do Plan Xeral de Ordenación Municipal sobre os suelos urbanizables número 4, 9, 18, 19, 20, 24 e 25. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ten aprobado con maioría. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5. Ariel Real SL, Promociones e Gestiones del Tambre, SLU. Proposta da Alcaldía de aprobación definitiva do plan parcial do SU número 7 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo, en Foxos, no Haya. Ten a palabra o señor secretario. Co voto a favor na comisión dos grupos municipais do PP e mixto e a abstención dos grupos municipales do PSG, PSOE e BNG, se ditaminou formalmente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar definitivamente a modificación puntual do plan parcial do SU número 7 de Peosón de Sanxenxo no lugar de Foxos. Segundo, publicar no Diario Oficial de Galicia o acordo de aprobación definitiva da modificación. Terceiro, comunicar o acordo de aprobación definitiva a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivienda para a suscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. Cuarto, publicar no Boletín Oficial da Provincia a normativa e as ordenanzas de modificación do plan parcial tal a súa inscripción no Rexistro de Planeamento da Xunta. E quinto,
notificar individualmente o presente acordo ás persoas titulares catastrais dos terreos afectados. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Ben, cando queira. Sí, bueno, o ESU7, como ben saben, bueno, xa veu o que estamos a tratar agora mesmo é a aprobación definitiva da modificación do plan parcial. Como saben que mencionamos anteriormente, xa un suelo que adquiriu a condición de suelo urbano consolidado, pero xa estaba totalmente desenrolado cando se empezou coa tramitación da modificación puntual, perante que se inclueu na modificación porque non estaba todavía rematada a xestión, pero si ben é certo que físicamente estaba totalmente rematado, pero non habían solicitado a recepción do ámbito. Si ben é certo que isto foi unha cuestión máis ben de vontade entre as dúas partes, tanto a administración local como, neste caso, os propietarios deste solo situado na zona de Noalla, donde veñen a adherirse de alguna maneira ás previsións que nos facíamos na modificación puntual número 9 que acabamos de aprobar inicialmente. No anterior plan xeral, este solo tiña unha densidade de 50 vivendas hectáreas, xa de motu propio eles baixaron a 40 vivendas hectáreas, de xeito que se pasa dunha edificabilidade de 12.500 metros a 11.200, e a un modelo urbanístico totalmente diferente. Isto era un solo que antes preveía unha zona de vivendas unifamiliares acaroadas, todas elas. Había algunha zona que eran unifamiliares aisladas, pero a máis pequena, era casi todo acaroado, o que supoñía que era unha total ocupación do solo. De xeito que, con esta modificación, o que se ven a facer é recollerse os criterios do POL, de relativos á procura de tramas máis compactas, de intentar liberalizar na algunha maneira o solo e a integración dos volúmenes edificatorios a contorna no que se edifican estes volúmenes. De feito, o informe do Ministerio de Transición Ecolóxica tamén o ven a salientar ao esforzo que está facendo este ámbito, reducindo tamén nas colectivas, pasando de baixo máis dúas, cando no seu momento era baixo máis dúas máis baixo cuberta, e, polo tanto, consideramos que o que se consigue é unha transición moito máis acorde co medio no que está situado este ámbito, que, como ben saben, é un balcón á zona de Noalla. Nada máis de momento. Moitas gracias, señora Deza. Ten a palabra a señora Rodríguez. Está? Sí, gracias. Creo que sí. Sí, gracias. A mí non me gusta moito repetirme, pero que como o señor Telmo Martín insiste, pois eu tamén teño que insistir. Decía o señor Telmo Martín que a pregunta que hai que facer é que se non se aprobara o PEXOM no 2003, cantas licencias non se darían? Pero se se aprobara no 2003 un PEXOM que fora bo, se esas licencias daríanse igual. E ainda por riba, os veciños de Sanxenxo nos habrían visto sangrados como se están vendo desde fai moitísimos anos e como que lles queda ainda. Non fai falta falar de temas que se sabemos todos, Montefaro, sentencia Rocafort, etc, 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 etc. E máis etc que van a venir, porque efectivamente aquí estáse vendo como estáse plantexando unha situación similar, pero totalmente con outra cariz. Neste caso estamos falando dunha aprobación definitiva dun plan parcial que se aprobou inicialmente en Xunta de Goberno Local, non a pleno, nunca veo a pleno esta cuestión hasta ahora, a diferencia da modificación puntual, na que se chega a un acordo cos propietarios do suelo. Isto é, para min, desde logo, un plantexamento totalmente diferente ao que estábamos votando no punto anterior, nese sentido, no que estamos ante un suelo urbano consolidado, polo tanto, que aínda os propietarios ni siquiera tiñan por que chegar a este acordo, sin embargo, eles, de motu propio, chegan a ese acordo e acordan reducir esa edificabilidade. Por lo tanto, eu entendo que neste caso estamos nunha situación totalmente diferente á anterior e que este debería ser o camiño que se debería levar nestas cuestións e non o do punto anterior por as consecuencias que seguramente
ojalá non sea así, pero que seguramente terá para este Concello, porque, como ben dixo o señor Telmo Martín antes, quen teñen a última palabra son os tribunais. E pode haber 20.000 informes que digan unha cousa, pero pode haber unha sentencia que diga o contrario, e pode haber 2, e 3, e 4, e 5, e seguirán pagando os veciños de Sanxenxo. E en canto a que non contesta as miñas palabras, as excusas que vostede usa é que me fan rir, por eso teño que decirlo así. Pero, por favor, contésteme sempre e deixe de ampararse en excusas que son ridículas. Señora Rodríguez, señor Torres. Sí, nada, a este punto vamos a votar a favor polo que acaban de, polo mínimo que se acaba de decir, que hai un acordo firmado, non hai posibilidad de que o Concello teña ningún cargo nin nada, porque é un acordo que hai entre a promoción e o Concello. Nada, estamos de acordo, vamos a votar a favor, nada máis. Señora Fernández. Dicía antes a señora Deza do Concello de Barcelona, non? As modificacións puntuais. Evidentemente, un pexón é algo vivo para modificar e por eso se chaman modificacións puntuais, porque son modificacións que hai que facer, seguramente moitísimas delas, por culpa de cambio de legislativos que hai ao longo de toda a vida útil, non? Dun Concello e dun pexón. Claro, cando os cambios, esas modificacións puntuais, modifican casi 30 solos urbanizables, era o que dicía eu, xa non son tan puntuais. Tampouco en ningún momento dixen que non houbera zonas urbanizables en Vilalonga. O sea, non me gusta que persevesen as miñas palabras. Dixen que había moita zona branca. Vale. Dicen que había bolsas de disculpa, entonces. Dicen que había moita bolsa branca e no propio centro. Entonces, eso non vai deixar abrir o centro de Vilalonga e vamos a quedar sendo solamente unha rúa, que pouco máis estamos a ser neste momento. En canto a este punto, que a mí me parece maravilloso, que se chegue a acordo coa empresa, pero antes decían que estaba exagerando, que non era para segundas residencias e que non tal. Vostedes sabe canto se vendían aquí en Foxos estes pisos? Entonces non estaba exagerando, non? E no S27 tamén se venden ese precio? No SU27 tamén se venden ese precio? Cal é o 27? O que está en Villalonga, Vientredena e Villalonga. Pero é igual, veña, na Xunca Blanca. Pero ese ainda non están bueno, edificando, o sea que ese tamén está, como dicía Ainhoa, con vallas e creo que lle faltan hasta as alcantarillas, falta lle de todo. Sí, eso é verdade, eso é verdade. Por eso, entonces non vou falar dun solo urbanizable que non sei a canto está. De momento non hai nada feito ali. Vámonos a abster, simplemente. Moi ben. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fervenza. Bueno, en este punto tampoco vamos a entrar ya mucho más. Se ha dicho lo que se tenía que decir. Es un acuerdo, es motu propio. Deciden rebajar la edificabilidad. Estamos todos contentos en que así se haga y que no tengamos que acabar en pleitos. Y nada, solo decir al señor Martín que se le ve el ímpetu a usted cuando hablamos de los PSOM. Sí, cuando hablamos de sanidad o hablamos de la policía local o hablamos de emergencias, hablar así a lo mejor nos lucía el pelo de otra manera, nada más. Muchas gracias, señora Fervenza. ¿Quiere decir algo, señora de Zogo? No, vamos a votación, ten razón. Todo. Bueno, entonces vamos a votación do punto número 5, que é de promociones e gestiones del Tambres LU, proposta da Alcaldía de aprobación definitiva do plan parcial do SU7, do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Sanxenxo, en Foxos, no haya. Votos a favor? 14. Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. E pasamos ao punto número 6, que é proposta da Alcaldía de aprobación da adenda ao convenio para a asunción pola Administración da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías dos corpos de policía local e ás prazas de auxiliares de policía local ou plazas de vigilantes municipais. Ten a palabra o señor secretario. Por maioría absoluta, cos votos a favor dos grupos municipales PP e Mixto e abstención del PSG, PSOE e BNG, se determinou favoravelmente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar a adenda ao convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento
dos procesos selectivos unitarios por acceso ás diferentes categorías dos corpos de policía, as plazas de auxiliares de policía local ou as plazas de vigilantes municipais, asumindo as obrigas e compromisos derivadas do referido de convenio que tivo entrado no referido no Concello o día 29 de outubro de 2021. E segundo, facultado ao señor alcalde don Telmo Martín González para a sinatura de cantos documentos fosen necesarios para a execución deste acordo. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Xa me queido, sí. Bueno, como xa mencionamos na Comisión de Asuntos Xerais, no ano 18, xa por parte do Concello de Sanxenxo e a Xunta de Galicia e a Academia Galega de Seguridade Pública, firmouse un convenio no que tiña por obxecto a delegación polo Concello de Sanxenxo na Administración Xeral da Comunidade Autónoma das competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para acceso ás diferentes categorías do seu corpo de policía local e as plazas de auxiliares da policía local, e así vense facendo dende a suscripción do referido convenio. O que traemos hoxe aquí é que se ben é certo que o convenio firmado no ano 2018 tiña unha cláusula, creo recordar que era a 8ª, donde contemplaba a vixencia do convenio que sería ata un máximo de 4 anos de duración. Pois ben, o que vemos hoxe aquí a traer é unha adenda para poder prorrogar este plazo deste convenio, de xeito que podamos seguir delegando na Xunta os procesos selectivos, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Hai intervencións ou... Sí, queren intervir ou vamos directamente á votación? Quer? Sí. Sí, pois a ver, moi ben, moitas gracias. Ten a palabra, señora Rodríguez. Nada, este punto é simplemente, pois, efectivamente, como viña dicindo a portavoz do PP, a señora María Deza, é unha adenda, un convenio que xa se firmou en xaneiro de 2018, polo que, pois, o Concello de Sanxenxo, así como outros moitos concellos da nosa comunidade autónoma, pois, delega na Academia Galega de Seguridade o proceso todo de selección de personal local. No seu día, pois, nos xa fiscalizamos favorablemente e, polo tanto, agora esta nova prórroga por outros 4 anos máis que se firmaría agora, pois tamén habemos ben nese sentido, porque entendemos que se deslocalice e que se faga desde un organismo unitario pois a xestión da convocatoria destas plazas, pois entendemos que redunda en beneficio de todos e na claridade do proceso, e, polo tanto, entendemos que débese prorrogar este contrato outros 4 anos máis, tendo en conta que, pois o funcionamento que deu hasta ahora pois foi bo. Nada máis. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señor Torres. Nada, decir que estamos de acordo totalmente, vamos a votar a favor. Creemos que é o máis justo, é o mellor que xusto tanto pos que se apuntan, que dependen da súa nota que saquen, como para todo o mundo. Nada, vamos a votar a favor da prórroga. Moitas gracias. Sí, señora Fernández. A ver. Sí, nos na comisión estivemos, como facemos sempre hasta pleno con todos os puntos, pero incluso na propia comisión dixemos que sí que estábamos de acordo con esta adenda e conseguir con este convenio, creemos, ou debería ser, un proceso moito máis transparente ou facelo deste xeito, polo tanto vamos a votar a favor. Moitas gracias. Sí, señora Fervenza. Aí va. Sí. Bueno, decir que había serias dudas en algunos colectivos sobre este punto de si usted querría volver a hacer esta adenda al convenio, volver a firmarlo, o volver a retomar el poder de poder contratar un poco más a dedo para tener más de mano muchas personas. Pero nos congratulamos de que no sea así. Es una realidad. Supongo que en este caso el hecho de no tener que elegir le quitan menos problemas. No sabemos cuáles han sido los motivos por los que han decidido hacerse cargo de nuevo en este convenio de firmar este convenio, pero nos congratulamos. Sin embargo, sabiendo que en esta Academia Gallega es la que hace los cursos y hace las evaluaciones del personal que va a ser nuestros policías y nuestros auxiliares, yo tengo una pregunta que hacerle, es por qué motivo se hizo aquí en el mes de marzo o abril un curso para auxiliares al cual se apuntaron aproximadamente 88 personas, ponía en la prensa. Y mi pregunta es, ¿cuántas de esas personas terminaron ese curso cuando se dieron cuenta de que no servía absolutamente para nada? Porque tenían que volver a hacer el curso en la agencia y pasar las pruebas evaluativas. Entonces, primera pregunta es saber cuánto costó. Segunda, ¿cuántos terminaron el curso?
también entiendo que si en algún momento se hizo un curso para que las personas que lo hicieran conocieran el concello, se sintieran, captaran las buenas sensaciones que se viven aquí, entiendo que se hiciera desde ahí porque realmente tenemos un grave problema en este concello porque las personas que hacen los exámenes en esta agencia al final eligen por nota. Y por nota no eligen el Concello de Sansenso. Y tenemos un grave problema de auxiliares en verano porque son los últimos en las listas los que llegan a trabajar aquí. Entonces entiendo que a lo mejor el curso iba por ahí, para ver si les enseñábamos un poquito las playas y los convencíamos. Porque además se ha trasladado también la opinión, todo el mundo sabe, de que los problemas en Sansenso, en la policía, son graves y generalizados. Son graves y generalizados y al final acaban llegando casi siempre a los tribunales de justicia. Entonces, si no llegan a los tribunales de justicia más, es porque muchos se callan y no llegan a hacer las actuaciones que deberían de hacer. Yo creo que en contencioso administrativo de Pontevedra ya deben de estar colapsados con todos los problemas laborales que acaban derivados allí. Somos ya conocidos por ellos. Hay un tema que especialmente me preocupa mucho. En la actualidad tenemos 7 profesionales de baja, la mayoría de ellos por problemas psicológicos. Es un problema muy grave que yo creo que deberíamos de tomar ya cargo de él. Tenemos un concejal denominado de seguridad que no sé si decir que ese denominado se ejecuta o hace su trabajo, porque tenemos un grave problema en la policía local y esa es la realidad. Pero es que además no solo que tengamos 7 profesionales de baja, sino que tenemos uno que al parecer lleva de vacaciones desde el mes de agosto. Y yo quiero lanzar aquí una pregunta, si es que tenemos algún funcionario en este concello de vacaciones forzosas por algún motivo. En los cuadrantes de trabajo de la policía local aparece una persona creo que desde el 18 de agosto, aproximadamente, mediados de agosto, hasta ahora, y aparece de baja. Es un tema muy, muy controvertido, cuando no digo que roce la prevaricación. Entonces, me gustaría que se me explicase si es cierto que tenemos un funcionario de vacaciones desde el mes de agosto. Nada más. Muchas gracias, señora Fervenza. ¿Quiere decir algo? Pasamos a la votación. No, solamente... Ay, señor Isasola, es que yo a veces a mí empieza a fallar un poquinho la cabeza e teño que estar... Vamos a ver. Eu creo recordar que no ano 17 fomos usted a máis eu a Academia a pedirlle que a Xunta fixera eso. Gracias a que pideu Sansenso, moitos concellos de Galicia firmaron este convenio que non estaba facendo unha adenda. Entón, parece que entendín aquí que alguén dixo aquí de que non íbamos a facer isto aquí, no último momento que dicimos facer isto. O sea, nós propuxemos non solamente adherirnos, senón que a Xunta creara ese servicio, e agora non queríamos, é que non entendo nada, porque fixemos fai 4 anos, a ver se estou, e agora facemos a adenda, pero non íbamos a facerlo, perdimos un pouco, non, señor Isasola? Bueno, é igual. Bien, vamos a pasar á votación do punto este. Punto número 6. Proposta da Alcaldía de aprobación da adenda ao convenio para a asunción pola Administración da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso a diferentes categorías dos corpos de policía local e plazas de auxiliares de policía local ou as plazas de vigilantes municipais. Votos a favor? Vai por unanimidade. Moitas gracias. Bueno, acabouse a parte legislativa, entón pasamos á actividade de control do Pleno. E o punto 7 é posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 28/10/2021 achegando informe sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativos ao terceiro trimestre de 2021. O punto número 8 é posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 28/10/2021, comunicando que, con data 27/10/2021, se remiteu ao Ministerio de Facenda o informe de seguimento do plan de axuste correspondente ao terceiro trimestre de 2021. Punto número 9, posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 28/10/2021, comunicando que, con data de 27/10/2021, se remiteu ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo de período medio de pago a proveedores referido ao terceiro trimestre de 2021. Punto número 10, posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 28/10/2021 mediante o que achega o informe sobre o cumprimento dos prazos de pagamento correspondente ao terceiro trimestre de 2021. Punto número 11, posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 28/10/2021 mediante o que achega a copia do xustificante do envío telemático correspondente á liquidación do ano 2020
con todos os documentos anexos relativos ás sociedades mercantís Nauta Sanxenxo e Ínsula Sanxenxo Sociedade Limitada. Punto número 12. Posta en coñecemento a Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 28 de 2021 mediante o que comunica que con data do 27 do 10 de 2021 remiteuse ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas vía telemática a información relativa ao custe efectivo dos servicios referidos ao exercicio 2020. E a punto número 13, posta en coñecemento da Corporación das resolucións da Alcaldía ditadas dende o 6 de abril ao 31 de maio de 2021. Moi ben, e agora pasamos ás mocións. Vamos a ver, entón, señor secretario, as mocións, o orden, como hai estas tres do pleno anterior. La primera es la que quedó cortada justo antes de la votación, que era el tema de la enquisa. ¿Cuál es? Esta sí la tengo aquí, esta la tengo aquí. Está aquí. Esta. Moción para realización de encuesta a nivel municipal sobre el funcionamiento de los recursos de salud pública a disposición de los vecinos de Sanxenxo. Presentada por Ciudadanos, por lo tanto, a señora Rodríguez ten que justificar a urxencia como así. Sí, claro. Sí. Bien, pois ten a pida a palabra aí. Aí está, cando queira, señora Rodríguez. Non sei se teño que volver a ler a moción ou non. Bueno, en este caso se lee otra vez, por lo menos es solo el tema dispositivo, el acuerdo. El acuerdo. Sí, bueno, pero lo que no podemos... No hai que recoller a acta, ten que poñer todo. Paga a urxencia un segundo aí, votamos a favor a urxencia, despois un... Vale, simplemente para ubicar a xente, simplemente isto era unha moción que se presentara de forma conxunta por min en nombre de Ciudadanos e por parte dos compañeiros do BNG, solicitando que se fixera unha enquisa para valorar a apreciación do sistema de saúde e do funcionamento do sistema de saúde do Sergas en xeral aos veciños de Sanxenxo. Isto se solicitaba porque no pleno extraordinario do pasado 14 de setembro o alcalde mencionou a realización dunha enquisa na que por parte dos participantes se facía unha correcta valoración do funcionamento do noso sistema de salud. E por elo creemos que era oportuno que no marco de noso Concello se comprobara se efectivamente esa era a mesma valoración por parte dos veciños. Por lo tanto, entendíamos que o principal da nosa labor como políticos é escoitar a xente. E entendemos que, máis que basarnos en unha enquisa que non sabemos nin onde se fixo, nin con quen se fixo, nin como se fixo, nin en que momento se fixo, pois o noso deber como representantes políticos do Concello de Sanxenxo sería solicitar esa opinión directa aos veciños de Sanxenxo para ver se realmente somos os dos a oposición, que somos unhas alarmistas, como decía o señor Telmo Martín naquel pleno do mes de setiembre, ou se tal. A urxencia, se era urxente fai 2 meses, pois agora é todavía máis urxente, sobre todo tendo en conta de que sigue os problemas que creo que todos estamos a ver día a día, de pedir unha cita, non ter unha cita hasta 15 días ou 20 días vista, a veces cando chega ese día incluso xa anulan, porque hai calquera incidencia, volven a poñer outra dentro de 20 días, polo tanto, quero dicir que isto é un problema que existe, que existía e que sigue existindo, polo tanto... A urxencia. Sí. Bueno, por unanimidade a urxencia. Vale, por unanimidade. Ahora, a ver, defenda a moción. Bueno, creo que xa acabo de facer a... Por eso eu digo, primeiro é urxente, depois defenda a moción. Bueno, pero parece mentira a usted. É imposible diferenciar unha cousa da outra, porque además de urxente, pois para explicar a urxencia había que explicar a vitalidade desta moción. Por lo tanto, remítome os anteriores argumentos. Vale, pois entonces, señor Torres, ten a palabra. Se quere, pida, porque senón non queda grabado isto. Aí está, moi ben, cando queira. Nada, decir que vou votar a favor, non estou en contra, é unha enquisa que a xente decida e nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señora Fernández. Sí, eu creo que hai un mogollón de mocións, esta xa estaba debatida no anterior pleno, non me vou a repetir, simplemente coa votación e xa está. Moitas gracias. Señora Fervenza, o mismo tamén está, bueno. Señora Deza. Bueno, pois entonces nada, veña. Votos a favor da moción? 7. Non. Colleu, 7. Votos en contra? Abstencións? Ninguna. Ben. Pasamos á seguinte moción. En la llaga. Esta, de Sal. Moción...
Moción de solitude das dúas... A ver, señor Torres de Sal, moción de solitude de dúas novas paradas de dúas liñas de transporte escolar. Pero isto non estaba resolto. Isto... Ah, bueno, pois veña. Nada, pois, vale, xustifico usted a urxencia. A urxencia é unha petición que trae Sal, pero realmente quen yo comentou a Sal son pais e nais e a mesma AMPA de Villalonga este problema. A urxencia é que xa empezou o curso, isto tuxémolo cando empezou o curso, pero bueno, non se pudo debatir, e seguimos sin este problema, ven o inverno encima, e eu quería, porque mo piden a AMPA e os veciños, vamos a votar, señor Torres, un segundo na máis. Votamos a urxencia da moción, todo por unanimidade, urxencia, ahora defenda a moción. Vale. Sí, decir que non se pudo debatir isto, é verdad que a señora Paz Lago me enviou a min un correo electrónico dicíndome que sí, que estaba de acordo, que se iba a votar a favor, que se volveu a mandar á Consellería de Educación solicitando isto, e que mandoume a miña contestación tamén da Consellería dicindo que non se podía porque non menos 2 kilómetros, pero como non é unha moción de Sal, é unha moción que me solicitan os veciños e me solicita a AMPA, e eu creo que eu, polo menos, non me dou por vencida a primeira, creo que o señor Martín tampouco se dá por vencida a primeira negativa, non te podes dar por vencido. Sempre que te din que non, se paras de facer é raro que usted, a primeira que dicen que non, xa non queira seguir. Eu, igual. Por eso, eu, co voto de todos e todos votamos a favor desto, máis presión á Consellería e a ver se podemos, que o que se está pedindo realmente é hasta necesario. Vou ler a moción, se queredes, debatímolo ou votamos. Non fai falta ser outra vez, eu creo que non fai falta. Como? Eu creo, a ver... Bueno, a ver, debido ao cambio de ubicación no Ceipro Lingüe, Cruceiro ou Rebel Villalonga, algúns nenos e nenas que vivían nas proximidades do antigo colexio Zona Salgueira e Zona Empalme, Avenida Cruceiro, vense obrigados a desplazarse a máis de 1 kilómetro ata as novas instalacións. Algúns destes nenos son recollidos por familiares, pais, nais, avós, tíos ou outros que non dispoñen de vehículos propios ou permiso de condución. Algúns pais xa mostraron esta inquedanza na AMPA do colexio, ante a Consellería Escolar e incluso ante a Consellería de Educación, Cultura e Xuventude, por ter que realizar dito traxecto a pé, con nenos de infantil e primaria, con risco que conleva cruzar a estrada PO 550, tendo en conta as incremencias do tempo propias no noso clima de inverno, as circunstancias personais dos distintos usuarios é que a hora de entrada 9 menos 10, 8:50, durante os meses de inverno aínda é noite. Polo lugar da Salgueira existe unha ruta de transporte escolar que recollía a nenos e nenas que residen a menos de 500 metros do antigo centro. E por eso que os pais e nais da zona da Salgueira afectados polo traslado do colexio solicitan que o autobús que percorre a ruta Arnosa Fienteira Salgueira Colexio faga unha parada a maiores diante do Parque da Salgueira. Dita parada non supón unha nova ruta nin desviación do existente. Solo nesa parada hai uns 12 nenos afectados. Algúns pais e nais están recollendo firmas para facer a solicitude formal ante o Concello e a Consellería e o Consello Escolar. O mesmo pasa na zona do Empalme, Avenida Cruceiro, que solicita a parada diante do edificio municipal de usos múltiples. Dita solicitude podería encadrarse nos usos excepcionales do transporte escolar, o que se refiren a Instrucción Conxunta 1/2021 da Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Cultura, Educación e Universidade e Dirección Xeral da Mobilidade de Consellería e Infraestructuras e Mobilidade do 25 de xuño sobre a xestión do servicio de transporte escolar no curso 2021-2022. Mencionadas estas antecedentes, o Partido Sanxenxo Agrupación Liberal propón a debate para a súa posible aprobación a seguinte moción: que se realicen as xestións oportunas para que os autobuses de transporte escolar que realizan a ruta Arnosa Fienteira Salgueira Colexio Gondar Xunca Blanca Colexio realicen unha parada diante do Parque da Salgueira Villalonga e diante do edificio usos múltiples para recoller os nenos da zona afectada polo traslado de centro
CEIP Prelingüe Cruceiro e facilitar así a conciliación da vida laboral e familiar das familias. Nada, non se está pedindo nada do outro mundo, mira. Ese autobús ven da Arnosa con 2 nenos, 2, 3 nenos. Vai coller máis nesa parada que todo o que leva desde a primeira parada hasta o colegio. É que non se desvía o couso, non se desvía nada, só é facer presión entre todos, non rendirse a primeira, para intentar facelo. Non é máis que eso. Vale, tamén. Antes de nada, mire, que llevamos a decir, o Partido Popular vai a votar a favor desta moción se usted permite que poñamos, donde dice usted, que se realicen as xestións, no, que se sigan realizando as xestións oportunas, porque Sin por problema. outro lado, por outro, queremos incluir que tamén se pare a banca, na parada que hai diante da banca, que tamén son 3 en vez de 2. Se lle parece ben, nos votamos Sin a problema favor. ningún. Señor secretario, entonces, Que que se sigan realizando as xestións oportunas, que se sigan realizando as que estamos facendo xa, e por outro lado que hai unha terceira parada que é a da banca. Entón, nos votaríamos a favor, de acordo? Que ponemos. Unha parada e outra parada en a banca. Sí, diante da banca, sí, conoces como a banca en Milán, así, frente á plaza público, bueno, no campo de fútbol, como se dice. Bien, para que non hai tal. Entonces, doulle a palabra ahora, á señora Rodríguez. A ver, espera que vou borrar isto de aquí. Perdón, volve a... Jolín, a ver. Ahora, está? Sí. Sí. Nada, decir que, pois, si efectivamente isto é unha solicitude dos pais que se ven afectados por este problema e que efectivamente se lle pode solventar e mellorar a seguridade dos rapaces, pois evidentemente imos votar a favor. Vale, gracias. Señora Fernández. Vale, sí. Sí, evidentemente, se queremos ter un concello sostible e un concello medioambientalmente moito mellor, o que non podemos é negar a unha petición dun transporte urbano. Non ten sentido ningún. Estou de acordo. E logo, ao límite ese de 2 kilómetros, o mellor tamén hai que miralo, porque estamos falando de rapaces que, sí, hai algúns que poden ter 10 anos, pero hai outros que teñen 3. E evidentemente non poden ir andando... Non me refiro solo que sí, que hai cuidadores, pero me refiro andando. Sea o que non podemos si piden o uso, é máis. Casi debería ser, o que está preocupante últimamente é o pouco uso do transporte escolar, sobre todo ao mellor, incluso nos ambientes do instituto, e o maior uso que hai dos coches. Entón, o que hai que promocionar é que se use ese transporte colectivo, e non precisamente uns pais que están pedindo usalo, negarlo, entón non ten ningún sentido. E eu quero aproveitar, xa que estamos falando do autobús que vai para o Cruceiro, que hai pais que parece ser que tamén xa se puxeron en contacto para arranxar a marquesina da Arnosa, que está toda rota, e que se arranxe canto. Vou aproveitar porque non vamos chegar aos rogos, así que aproveito para que se arranxe canto... Pero non podemos facer Que se arranxe senón... canto antes. Veña, moitas gracias, señora Fernández. Señora No, para nada. O que quero precisamente... No, perdón. No, eu non estou nervioso. O que digo é que me gustaría debatir todo o que teño diante da mesa. Entón, digo eu, vamos, por eso xa non interveu Paz. No goberno temos todo moi clariño. Mira que rápido aprobamos a moción. 2 suxerencias de auga ao señor Torres, que yo agradezco, e punto. Señora Fervenza. Interesa, cuando los temas no le interesan, no hablamos en absoluto, hablamos de otras cosas. De la policía no he querido hablar, ni ha habido intervenciones ni segundas vueltas. O sea que, desde luego que estamos totalmente de acuerdo con la moción que presenta el compañero Yago, porque es una moción de recibo y es de interés de bien público, nada más. Ai, Dios mío, bueno, vamos ir á votación. É que pasa que poñemo, con perdón, a huevo cantado, non? Porque o debate do transporte, señora Fernández, non é ese. O debate do transporte, o que había que instar é a Xunta de Galicia que os cartos que corta o transporte público nos colexios de Sanxenxo os deran ao Concello, o Concello falara coas AMPAs e se fixera un transporte en toda que estuvera prohibido levar os nenos co coche aos colexios a máis recollelos. Estamos de acordo, un microbús, é o que tiñamos que facer. Eso sí que é un debate importante, vale? Pero estamos con... Votos a favor da moción, por unanimidade, vai, non? Por unanimidade. Moitas gracias. Veña, pasamos á seguinte moción. Siguiente moción... ¿Cuál es? Es la del BNG. La del BNG. Sobre los Sandra. abusos bancarios. Esta es sobre moción sobre incremento dos abusos bancarios contra as persoas consumidoras. Isto non debatiramos xa. Pero isto fora conxa.
Esta estaba unida coa nosa, Esta creo que non hai que debatir, porque creo que fóramos conxuntamente. Entón, esta nada. Nada, esta nada. Sí, a seguinte é esta do PSOE. Esta sí, é do PSOE. Sí. Calera? Para derrumbar os restos de la infraestructura dos antigos colegios de Pero esta non debatiramos tamén xa. Pero entón fixo pregunta logo. Bueno, entonces, a ver, señora Fervenza, a moción do PSOE de que presentara no anterior pleno que non se pudo debatir. Vale, con respecto a la urgencia, es algo que nos solicitan la Asociación de Vecinos de Noaia reiteradamente, que es algo que sabemos todos que es de peligro y que debemos... De peligro. Espera, Fernando. Porque vin Fernando, como está? Mire, nada, non se preocupe. Lo que decía, la urgencia de la moción viene promovida porque es un peligro y que nos están demandando la Asociación de Vecinos de Noaia el derribo del mismo. Vale, aprobamos por unanimidade a urxencia, entonces, veña, vai por unanimidade. Defenda ahora a moción. Na actualidade, este Concello ven de inaugurar, esta moción tiña que haberse leído en setembro, ven de inaugurar un novo colexio en Vilalonga froito da insistencia e loita dos pais e nais dos cativos que estaban acudindo a un colexio que xa estaba en condicións deplorables dende fai máis de 15 anos, polo que estamos de noraboa. Agora temos unhas infraestructuras baleiras no centro de Vilalonga que agardamos lle sexa dada unha nova vida e non se deixen morrer ante a falta de xestión habitual e que os veciños e veciñas deste Concello poidan usalas ben sexa para un novo ciclo de hostelería ou para un novo centro cultural ou asociacións. Nemargantes, temos que poñer en dúbida a súa capacidade de leválo a cabo, tendo como exemplo o estado no que se topan os dous colexios similares que se deixaron no abandono ata que foron inservibles. Foi tal a desidia que na actualidade intentar recuperalos sería máis costoso que derrubalos. O mesmo que ocorre co esqueleto do que ia ser o Centro Cultural de Vilalonga no Rebel. Estas dúas infraestructuras que foron o Colexio do Casal e o Colexio de Tombelo son infraestructuras que non van a servir para nada máis que para ser unha fonte de perigos para quenes se acheguen. Un goberno responsable ten que coidar as súas instalacións e se estas son unha fonte clarísima de perigo para o Concello é responsable diso e temos que recordar que está entre as súas funcións velar pola seguridade dos veciños e veciñas, polo que lle solicitamos o acordo ao Pleno de derrubar os restos das infraestructuras do antigo Colexio do Casal e do Tombelo. En xullo deste ano, a este Pleno chegou unha modificación orzamentaria na que se contabilizaba distintas partidas, entre elas derribo da caseta de Fenosa máis escuelas unitarias, 72.000 euros. Isto foi en xullo, estamos en novembro, finales de novembro, o ano acaba. E como o ano acaba, os veciños e veciñas de Noaia, da Revolta e do Casal e do Tombelo están preocupados por estas infraestructuras, penso que deberíamos aprobar entre todos que se faga de facto xa o derrube canto antes. Nada máis. Moitas gracias, señora Fervenza. Señora Rodríguez, quer dicir algo? Ou se quer se dicimos, non se chama, vamos. Nada, creo que este tema das infraestructuras dos colexios do Casal e do Tombelo xa o temos falado aquí en moitas ocasións e incluso fora de aquí tamén. É certo que esas dúas infraestructuras, sobre todo unha delas, pois incluso pode causar algún tipo de perigo, por lo tanto, efectivamente, algunha medida, xa se leva falando moito tempo, de que se ten que tomar con esas dúas infraestructuras por parte do Concello. Moitas gracias. Señora Fernández. Perdón, señor Torres. Pensei que non. Señor Torres, perdón, sí. Sí, nada, estamos a favor. Se non se lle buscou uso ou utilidade hasta ahora esos edificios, agora dudo que se vayan a buscar porque están en ruínas total. Por eso, o mellor é tiralos e despois nos terrenos pois xa se falará, xa se buscará ou que sea, pero están en peligro e vamos estar a favor de que se tiren. Vale. Bien, señora Fernández, aí va. Sí, eu creo que son dous temas distintos. Primeiro, o Casal non se lle buscou, non é unha
cuestión de buscar ou non buscar uso. Levan moitísimos anos, está moito máis deteriorado co do Tombelo e desde hai moitísimos anos que só ten a armazón de fora. Quero dicir que tampouco non vai a ir nadie a ocupar nada, nin absolutamente nada. Creo que o perigo que había aí uns anos é que había xente, como sempre hai algún desalmado que botaba, creo que eran neumáticos dentro, e sí que había un risco grande de incendio e demais. Ahora está tapiado, creo recordar que está tapiado, e entón sí que no do Casal evidentemente non se pode facer absolutamente nada. Eu descoñezo se o do Tombelo é necesario tiralo todo ou non. Entendo que a edificación é moi antigua, entendo que, supoño que tanto electrónicamente como, bueno, eléctricamente, que non é o mismo, como a nivel de fontanería e tal, que non ten ningún tipo de arranxo, polo tanto, pois sí, que habrá que derrubar os dous. Moi ben. Moitas gracias, señora Fernández. E antes de o Grupo Popular vai a votar en contra da moción porque antes de fin de ano vaise tirar o Colexio do Tombelo e vaise tirar, que hai unha partida, o que chegou xa a carta de máis, o centro de a caseta de Fenosa de Villalón, onde vamos a poñer a marquesina. Entón vamos tirar esas dúas cousas. E por ano que ven vamos a tirar a caseta de Dadín, que está en mal estado, hai unha escola ali en Dadín, a máis a de Casal. A unitaria de Dadín. Casa Cuartel, chamamos antes? Plantel. Pero está mal tamén, e tamén ten o problema que dice Sandra. Entonces, eso xa se mirou e tal. Entón, para que o sepan. Por lo tanto... Tuvera un arranxo, non hai moito, Precisamente, sí, pero aí hai un problema. A ver, ese lle debo a palabra ahora mismo. Entonces, para que quede claro, por que estamos a favor que se tire? Por que non votamos a moción a favor? Porque xa vamos a facer. O Goberno non vai a reconocer unha moción ahora cando ten aí que vai se tirar antes de final de ano, a non ser que veña ahora, pois están as cousas coas empresas, sí, vai se tirar o de para que quede claro, vai se tirar a de Tombelo, a máis o casetón aquel grande de Fenosa, porque mandaron o xo escrito, vale? O Fenosa, saben ustedes que é un terreno de propiedade de Fenosa e tuvemos que estar negociando con eles e nos mandaron hoxe que hai unha concesión por 99 anos porque non poden pasar o terreno, de acordo? Que lle pasan ao Concello. A partir de aí vamos a hacer os trámites. Espero que, podome equivocar un pouco, pero espero que a tiremos antes de final de ano, vale? Esas dúas cousas. E a do Casal e a de Dadín está previsto que se tire do ano que ven, pero estou de acordo que a de Dadín temos a dúda esa, pero parece ser tamén, pero quero dicir, porque creo que para tela aí é mellor tirala, pero xa miraremos. A de Casal sí que hai que tirar, vale? Esto, entonces, señora Fernández, ten usted a palabra, sí. Una pregunta. ¿Qué tiene hecho alguna apuesta con alguien de no aprobar ninguna moción del Partido Socialista en esta legislatura? Pregunto, porque me está diciendo que lo va a hacer y aún así no lo va a aprobar. O sea, la incongruencia llega a puntos, vamos, increíbles. Nada, estupendo. Yo estoy contenta de que diga que lo van a hacer, nada más. Muchas gracias. Bien, entonces pasamos a la votación. ¿Votos a favor de esta moción? 7. ¿Votos en contra? 10. Abstención ninguna. Venga, siguiente moción. Empezamos con la de hoy. ¿Y cuál es la...? A ver. ¿Es esta del PSOE? ¿Es esta que tengo aquí de ampliación de asuntos de Baltar? No. No, a ver. Las del Partido Popular. ¿Cuál es la del Partido Popular? A ver. ¿A do sector lácteo? Sí. ¿Esa? Sí. Es igual, en total da tiempo, no sé, esa da tiempo. Por entrar dentro de los grupos. El sector lácteo es la primera, del PP. Efectivamente. Primeiro debatimos a do PP do sector lácteo, de acordo? Sí. Ben, de acordo? Bien, entonces pasamos, damos ya palabra a señora... A ver, pidan palabra outra vez que se borrou. Aí está. Moi ben, ten a palabra usted, señora Deza. Leo a moción? A urxencia primeiro. A urxencia primeiro, perdón. Sí, bueno, a urxencia débese a que, bueno, como saben, o sector lácteo é certo que en Sanxenxo non é un sector que teña unha preponderancia, pero sí é certo que no conxunto de Galicia ten unha importancia considerable, porque en Galicia prodúcese o 40% do leite de toda España, de xeito que se produce máis que Castela, León, Cataluña, Andalucía e Asturias conxuntamente, polo que consideramos que é un sector transcendental para a nosa comunidade.
a ausencia ben derivada de que, debido ao aumento dos custos, o incremento dos custos de protección das explotacións agrarias debido ao incremento do coste da luz e outros incrementos do plástico e materiales que se utilizan dentro do sector lácteo e que as explotacións gandeiras agora mesmo están a sufrir precisamente na sustentabilidade económica das súas ganderías, entendemos que é necesario traer esta moción hoxe aquí. Muy bien, señora Deza, entonces temos que votar a urgencia. Vai por unanimidade a urgencia todos? Sí, gracias. Defendo ahora a moción, señora Deza. Leo. Sí. En Galicia, o sector lácteo posúe unha importancia trascendental que se estende ao longo do territorio español, xa que destacamos como líderes nacionais tanto en número de gandeiros como en producción de leite. Poñendo de relevo os datos, na nosa comunidade produce o 40% do leite de toda España e localízase máis da metade das explotacións lácteas do total nacional. Deste xeito, Galicia produce tanto leite como a das seguintes 4 comunidades españolas con maior producción: Castela León, Cataluña, Andalucía e Asturias. Por outra banda, non debemos esquecer que nos atopamos entre as 10 primeiras comunidades en produción de leite de Europa. Perante a relevancia deste sector, compre sinalar que o incremento dos custos de produción das explotacións agrarias que supón o encarecemento dos cereais e dos legumes destinados á alimentación animal, os combustibles ou a enerxía, dificulta a sustentabilidade económica das gandarías, especialmente as dedicadas á produción de leite. Neste sentido, o compromiso da Xunta de Galicia prol deste eido productivo amósase no óptimo desenvolvemento da estrategia de dinamización do sector lácteo de Galicia. Unha aposta firme por consolidar unha relación equilibrada entre gandeiros, industria e distribución, para que o valor xerado se reparta de xeito armónico ao longo da cadea láctea. Esta estrategia ten como obxectivo principal consolidar Galicia como unha das principais rexións lácteas de Europa, cun alto nivel de competitividade, sustentabilidade e capacidade de resiliencia. E máis, é preciso referirse á necesidade contemplada na medida 1.2.1 da estrategia, de abordar unha reforma legislativa ambiciosa que permita aumentar a base territorial das explotacións gandeiras como instrumento reductor dos custos de alimentación. Cumprindo esta medida, aprobouse o pasado mes de maio a Lei de Recuperación da Terra Agraria, que, entre outros obxectivos, promove como ferramenta dos polígonos agrogandeiras os procesos de reestructuración parcelaria e a ordenación de usos nas zonas de produción leiteira. Precisamente, en relación con este tema, a Consellería do Medio Rural deu a coñecer un informe sobre a manifestación de interese de proxectos autonómicos, que constata a gran demanda de base territorial que teñen os nosos gandeiros. De feito, das máis de 13.200 hectáreas xeolocalizadas para a orientación productiva gandeira, o 94% correspóndese ao sector bovino, o que demostra o peso que ten o vacún na nosa comunidade, especialmente o lácteo. Nesta liña, compre salientar a importancia que posúe as axudas destinadas aos investimentos en explotacións agrarias, coñecidas como plans de mellora, así como a incorporación de mozos ou para a instalación de pequenas explotacións. Liñas que suporan nos orzamentos para o vindeiro ano 2022 os 76 millóns de euros. A estas liñas de actuación súmanse as accións formativas especializadas en xestión empresarial para os gandeiros 2030, e a posta en marcha dunha aplicación para que os gandeiros poidan calcular os seus custos de produción. Esta aplicación web gratuita denominada Conta Láctea foi oficialmente presentada o pasado mes de agosto co obxecto de promover unha contabilidade rigurosa nas explotacións lácteas galegas, de carácter certamente intuitivo. Esta aplicación respecta escrupulosamente a normativa contable española e permite obter a conta de explotación e o coste de produción por cada litro de leite, entre outras funcionalidades. Esta iniciativa, como as enmarcadas na citada estrategia, responden á necesidade de fortalecer a profesionalización do sector, mellorar a súa rendibilidade e defender a calidade dos nosos produtos lácteos por medio de ferramentas prácticas e verdadeiramente efectivas na práctica, sobre todo nun contexto como actual de reestructuración do modelo productivo cara a explotacións máis eficientes e rendibles. Neste respecto, é preciso dar un paso máis na consolidación desta ferramenta e capacitala de validez desde o propio Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, acreditando os custes de produción dos gandeiros ante os primeiros compradores do leite e facilitando, cando sexa posible, o desenvolvemento da súa actividade nas mellores condicións. En consideración de todo o exposto ata o momento, a posta en funcionamento do Observatorio do Sector Lácteo de Galicia é outra proba de que a estrategia sectorial deste importantísimo eido productivo está a dar os seus froitos.
Isto atópase seguindo os trámites previos ao decreto que o regulará, co obxecto de darlle un pulo á produción e á transformación do leite en Galicia. Porén, a clave é que o consumidor final perciba todo o traballo que leva consigo a produción láctea galega e a garantía de que o noso leite responde a maiores estándares internacionais de calidade, benestar animal e seguridade alimentaria. Neste senso, a estrategia do sector lácteo aposta pola diversificación da produción dos nosos gandeiros coa marca de Leite de Pastoreo de Galicia. Así mesmo, o recoñecemento pola estrategia da calidade do noso lácteo ten acollemento baixo a marca de garantía galega 100%, que será panca de promoción de todo o noso sector lácteo. Por todo exposto, o Grupo Municipal no Concello de Sanxenxo presenta a seguinte proposta de acordos. Primeiro, o Concello de Sanxenxo insta ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a adoptar das medidas oportunas para a. Habilitar mecanismos que garantan o cumprimento da disposición contida no artigo 12 ter da Lei da Cadea Alimentaria, actualmente en tramitación, para acadar o obxectivo de que todos os membros da cadea de valor láctea cobren polo seu produto un precio que cubra, alo menos, os seus custos de producción. E que esta exigencia de xeito particular no caso dos gandeiros por ser elo a máis feble da cadea. O cumprimento da solicitude realizada pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia para que no texto final da Lei da Cadea Alimentaria se recollan as medidas ou modificacións que sexan necesarias ao recoñecemento dos resultados económicos da conta láctea ou outras aplicacións oficiais como forma de acreditación do custo efectivo de produción. C. Levar a cabo as modificacións na legislación estatal demandadas pola Consellería do Medio Rural de Galicia para facilitar a constitución de organizacións de produtores lácteos axeitados ao tamaño das explotacións galegas como mecanismo para o fortalecemento da capacidade de negociación dos nosos gandeiros. Número 2. O Concello de Sanxenxo insta a Xunta de Galicia a impulsar coa cooperación de todas as administracións públicas unha campaña de concienciación dirixida ao consumidor final sobre o papel esencial do sector primario no aprovisionamento de alimentos de calidade, e, en particular, o papel dos gandeiros e dos produtos lácteos. Terceiro, o Concello de Sanxenxo insta a Xunta de Galicia a reforzar a promoción dos produtos lácteos galegos, incidindo en aspectos como a seguridade alimentaria, o benestar animal das nosas explotacións e a diversificación da súa produción, coa implantación de marcas de garantía como Galega 100% e Leite de Pastoreo de Galicia. Cuarto, o Concello de Sanxenxo insta a Xunta de Galicia a apoiar a demanda de base territorial dos nosos gandeiros como mecanismo de reducción dos custes de alimentación, dándolle prioridade na licitación de polígonos agrogandeiros de carácter público. Quinto, o Concello de Sanxenxo insta a Xunta de Galicia a axilizar a tramitación para a constitución do Observatorio Lácteo Galego previsto na estrategia do sector lácteo como instrumento que permita acadar unha mellor estructura sectorial para analizar e avanzar nas cuestións que afecten a este eido productivo de xeito particular e a mellora da interlocución e a transparencia entre os diferentes membros da cadea. Bueno, como veño a decir, no sector gandeiro no noso municipio é certo que non ten unha presencia notable. Sí, é certo que é unha moción que afecta máis o conxunto da nosa comunidade autónoma e que, polo tanto, que agora que se está a regular a Lei de Cadea Alimentaria, creemos que é imprescindible adoptar estes acordos hoxe aquí neste pleno en apoio ao sector gandeiro que é tan importante en Galiza. Nada máis. Moitas gracias, señora Leza. Señora Rodríguez. Aí está. Efectivamente, creo que a crisis que están a sufrir moitos sectores, pero tamén o sector lácteo, creo que é evidente, creo que é coñecida por todos. Sin embargo, desde o partido que represento, sí que creemos que as axudas directas e a reducción de impostos serían medidas máis eficaces que as que se propoñen nesta moción. Neste sentido, entendemos que, evidentemente, todo pode axudar, pero que as axudas directas e a reducción de impostos serían moitísimos máis eficaces para solventar os terribles problemas que están sufrindo neste sector, que, efectivamente, neste Concello tampouco é que abonde moito. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señor Torres. Nada, decir que nós vamos a votar a favor, pero é certo que nós somos un partido local, non creemos que isto sea necesario debatirlo aquí no Concello de Sanxenxo, no meu punto de vista. Se me dixeras, vamos a facer unha fábrica aquí de vacas aquí en Villalongo ou así, pois votaría a favor, pero bueno. Vamos a votar a favor porque polo noso voto non será eso. Moi ben, moitas gracias, señor Torres. Señora Fernández.
É certo, non hai gandeiros en Sanxenxo, pero hai moita xente que bebe leite, e todo repercute, porque estamos falando non só dos gandeiros, sino que eso vai repercutir no prezo do leite, que non todo temos que leválo a todo o que hai en Vilalonga, igual temos que mirar un pouco máis alá. Entendo que habrá xente por aquí que beba leite, e esos prezos do leite repercútenos a todos, non só os que vivimos en Sanxenxo. Falan na moción dun reparto equilibrado entre gandeiros e industria e distribución, por certo, toda esta maiormente en mans estranxeiras, a distribución, e falan de pôr en valor uns produtos que de por sí xa teñen valor. O que precisan os gandeiros é forza para negociar e non ter que vender por debaixo do custe de produción, que, por certo, ademais é algo que está prohibido, e non poden ser que os gandeiros, que son o primeiro eslabón, o eslabón máis débil, sexan sempre os que se ven máis afectados e os primeiros afectados, subindo os custes para o mantemento e a produción e non recibindo a parte correspondiente dos beneficios e non poder seguir mercando os produtos ao mesmo prezo e non subindo paralelamente, como decía, os precios e os beneficios para manter o eslabón máis débil, que son precisamente eso, os gandeiros. E máis cando son somos máximos produtores, a Galicia é a máxima produtora, unha das máximas produtoras nun estado deficitario. Polo tanto, non só precisamos tamén terras máis productivas, daquelo crear o BNG o Banco de Terras, ahora o Partido Popular parece que se dá conta. E xa por último, está moi ben que lle manden deberes á Xunta de Galicia así de refilón, mandanlle na publicidade e cousas así, o grosso da moción é zumbarlle o Ministerio. Este é un problema que vai moi de vello e aparte de pedirlle á Xunta de Galicia publicidade e demais, creo que hai que pedirlle outros deberes bastante máis importantes, sobre todo porque ademais a mesa do leite levan 12 anos en ser convocada e é un tema da Xunta de Galicia. Quero dicir que o que non pode ser é que se acorden agora solo para zumbarlle a Sánchez. Creo que tiña que ter feito este traballo bastante máis minucioso e bastante máis importante nestes últimos anos de goberno do Partido Popular aquí e non fixo absolutamente nada. Como dicía, non é un tema novo, non é un tema da crisis da pandemia, este problema do sector lácteo, é un tema que ven moi de lonxe e é certo que non se deron a resposta adecuada para defender os gandeiros galegos. Entón, pues esperemos que desta vaya. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fervenza. Bueno, a ver, en este pleno hay representantes de los vecinos y de las vecinas del SAL, de Ciudadanos, del BNG, del PP y del PSOE. Y cada uno de los portavoces o grupos que estamos aquí representados elegimos los temas que traemos a este pleno. Este pleno tiene, creo que son 2 o 3 horas, 3 horas y media, ¿no?, de duración. Hoy es un pleno corto realmente en los puntos del orden del día, 3. Y aún así nos vamos a echar aquí hasta las 12. Hay plenos que llegamos a 10 más todo lo que viene a continuación. Creemos que estos temas que traéis son importantes. Yo no quiero banalizar aquí con el tema del sector ganadero, ni quiero banalizar con el tema del lobo, ni con el tema de la despoblación de las entidades bancarias en el resto de Galicia. Son temas que se han traído a este pleno y que no conciernen directamente a los vecinos y vecinas del concello. No, tiene lógica lo que estoy intentando explicar. Son muy pocos minutos los que tenemos para debatir de las cosas importantes en este pleno. Por lo que voy a deciros ya desde antemano que de ahora en adelante, cuando vengan este tipo de mociones generalistas, que afectan, por supuesto, a muchas personas de Galicia, pero que no afectan directamente al Concello de Sanxenxo, nos vamos a remitir a la postura oficial y no vamos a entrar en el debate. Y lo voy a hacer por deferencia a todos los vecinos y vecinas que quieren que hablemos en este pleno de las cosas importantes y que no estemos debatiendo de cosas de las cuales se van a debatir en otros sitios, en otras administraciones más altas, y las nuestras no se van a debatir en ningún otro sitio que no sea en este pleno. Por lo tanto, creo que nuestros minutos son muy importantes para debatir de las cosas que tenemos que hablar de este concello. Decir ya de antemano que vamos a seguir las posiciones oficiales y que en este caso nos vamos a abstener, nada más.
os vecinos de Sanxenxo Sandra teñen que dir que non somos internacionales. Estamos aislados e só hai que tal. Non necesitamos de nadie. Somos internacionales. Aquí somos, temos o noso aquí. Así mismo, Sandra. No. Entonces, a ver, bueno, a moción esta vamos a levar a votación e se está, non, María? Vamos a... Queres dicir algo? Non, eu creo que non. Eu que non. Bueno, pois nada, pois votos a favor da moción do Partido Popular sobre o sector lácteo. Votos en contra. Ah, sí, en favor, moi ben, Iago. Tomar leite. Entón, en contra, nada, abstención, o resto creo, non? 6. Moi ben, moitas gracias. Cal é a seguinte moción? Emerxencias, a nosa, de emerxencias? Sí. Moi ben. Pois ten a palabra a señora Deza para... Perdón, señora Guisa, perdón, que toda... Vamos a ver. Vale, ten que pedir... Aí está. Ten a palabra o señor Guisa Sola. Bueno, moi buenas noches. Ahora. Moción relativa a la renovación do convenio para o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipais no próximo período 22-24 para mellorar a cobertura do mapa actual das emerxencias. A Xunta de Galicia continúa reafirmando o seu compromiso para seguir colaborando no mantenimento dos grupos de emerxencia supramunicipal, GES, postos en marcha en el 2013, en consenso coas diputacións e concellos. Así, pese a que os servicios de emerxencia son competencias das diputacións e dos concellos de máis de 20.000 habitantes, a Xunta amosou sempre a súa disposición a colaborar, asumiendo máis da metade do financiamento dos GES, o que supón un investimento de máis de 11 millóns no período 19-21 e preto de 40 millóns desde o ano 2013. A provincia de Pontevedra conta con 7 GES, 5 deles de 12 persoas e con unha soa sede e 2 con 2 sedes, a Estrada con 10 efectivos e Lalín con 6 efectivos, e Redondela con 6 efectivos, Mos tamén 6 efectivos e 2 servicios municipais. Nas pasadas comisións de seguimento dos GES celebradas o 20 de outubro e o 10 de novembro, a Xunta propuso ás deputacións provinciais e a FEGAN unha serie de medidas para continuar mellorando a cobertura do mapa das emerxencias en todo o territorio galego e seguir garantindo unha atención no menor tempo posible de cara á renovación do actual convenio para o período 22-24. A proposta do Goberno galego consiste en actualizar os salarios de todos os traballadores do GES para adaptalos aos custes reais na actualidade, tendo en conta o aumento dende que se asinou o primeiro convenio que é do ano 13. Outra das propostas consiste en incrementar o personal para que todos os GES teñan 12 efectivos, o que suporía contar con 48 persoas máis para distribuir entre os grupos que no seu momento foron concebidos como subGES, con 6, 9 ou 10 membros. No caso da provincia de Pontevedra, esta medida beneficiaría aos GES de Mos Redondela, creado este ano e que conta con 6 integrantes en cada unha das subsedes, así como nos GES de Lalín e a Estrada, que contan con 6 e 10 membros respectivamente. Supón, polo tanto, incrementar 6 efectivos máis en Lalín, 6 máis en Redondelo, 6 máis en Mos e 2 máis na Estrada. Por outra parte, tamén foi proposto duplicar a financiación dos 4 servicios municipais de emerxencias en Galicia que presentan un servicio supramunicipal, Ponteareas e Sanxenxo, na provincia de Pontevedra, xunto con terras de Celanova e Ourense e o Concello coruñés de Noia, pasando de 155.000 euros a 310.000 euros anuais para cada un. Por último, a Xunta tamén propuso crear un subGES con 6 efectivos no Grove, atendendo o carácter peninsular deste Concello e cun ámbito de actuación fundamentalmente municipal. Estas medidas suporán un incremento de 1,5 millóns de euros no investimento anual do Goberno galego no mantenimento destes grupos, dos que financia máis da metade do seu custo. Así, a Xunta aportará 6,3 millóns de euros anuais, un 31% máis que os 4,1 millóns de euros do último convenio, no que xa aumentara en 300.000 euros o seu investimento. A Xunta de Galicia, logo das últimas reunións da Comisión do pasado 27 de outubro e 10 de novembro, segue a esperar a coñecer a postura oficial da Deputación de Pontevedra ante as melloras presentadas pola renovación do convenio no vindeiro período. Estamos, pois, ante unha situación moi grave de indefensión e incerteza para os municipios da nosa provincia, ao toparnos nunha situación moi comprometida para a adecuada cobertura das emerxencias se a Deputación de Pontevedra non cumpre coas súas competencias.
Por todo isto, levamos ao Pleno do Concello de Sanxenxo a seguinte proposta de acordo. Declarar o apoio de Sanxenxo á proposta presentada pola Xunta de Galicia para a renovación do convenio para o seu desenvolvemento dos servizos de emerxencias nos concellos de menos de 20.000 habitantes que propón a equiparación da financiación dos GES cos servizos municipais de emerxencias, que é o caso de Sanxenxo e Ponteareas na provincia de Pontevedra. A proposta da Xunta implica unha importante mellora para Sanxenxo, que recibirá 310.000 euros anuais, o que supón 150.000 euros anuais cada ano. Polo tanto, un total de 465.000 euros máis nos 3 anos que prevé o novo convenio. A proposta da Xunta tamén beneficia ao Grove, que contará cun GES de 6 membros, máis recursos económicos e maior capacidade para atender as súas emerxencias, o que, a su vez, beneficiará a Sanxenxo ao reducirse o número de intervencións do noso personal no Grove. E segundo punto, instar a Deputación de Pontevedra a aceptar a proposta da Xunta coas melloras propostas a destinar os fondos provinciais necesarios para renovar o convenio para o desenvolvemento do GES no próximo período 22-24. A urgencia, como ben sabedes, queda menos dun mes para a finalización deste convenio e do ano, e, polo tanto, se o día 1 de xaneiro non tenemos firmado un convenio, os concellos que tenemos GES ou sistemas similares, pois tendremos un grave problema de financiamiento e de funcionalización. Perdón. Isto temos que votar a urxencia primeiro, non? Vai por urxencia o tema, así por unanimidade. Vale, moitas gracias. Ten que dicir algo máis ou doi a palabra aos portavoces? No, bueno, el objetivo de la, ya lo he explicado, el objetivo de la moción es invitar al consenso con la propuesta de la Xunta a las diputaciones, no solamente a la de la Pontevedra, sino a la de Coruña y a la de Lugo. Apoyando las mejoras que se proponen en el propio convenio, la Xunta, que por cierto ya está apoyado por la Diputación de Ourense y con el voto favorable de la FEGAN, y la FEGAN tiene 2 representantes y es el organismo que están representados todos los concellos, pues ahí sí se va a desarrollar este convenio. No entendemos que con un beneficio tan grande y un coste tan pequeño no se puede llegar a un acuerdo y beneficiar a miles de gallegos y sobre todo, en nuestro caso, vecinos de Sanxenxo. Pero es más concreto decirle que en la provincia de Pontevedra no gana solo Sanxenxo, es que gana Ponteareas, gana Lalín, gana La Estrada, gana Mos, gana o Grove y, por supuesto, como dije antes, gana Sanxenxo. Sanxenxo, como lo dije en el propio cuerpo de la propuesta, pasaría de recibir de 155.000 a 310.000 euros al año y en el periodo 22-24, 465.000 euros. Mire, pese a que la competencia en materia de emergencias es local, por lo tanto, le corresponde a concellos de menos de 20.000 euros, le corresponde a las diputaciones, y eso no lo hicimos nosotros, sino la Ley de Bases del Régimen Local, la Xunta, desde un principio, desde que se inició estos convenios, ha aportado el 52,5% del coste de los GES, que supusieron, desde el año 2013, más de 40 millones. Las diputaciones el 40% y los concellos el 7,5% restante. Por lo tanto, entendemos que la propuesta de la Xunta no cambia estas proporciones. Lógicamente, hay que poner más cantidad de dinero en la medida que se suben los sueldos y se sube el número de operarios que refuerzan los servicios. O no queremos mejorar los sueldos y no queremos mejorar los servicios con 12 representantes en cada GES. En el caso de la Diputación de Pontevedra, el incremento total sería de 283.000 euros a cambio de mejorar el sueldo de todo el personal de los GES de la provincia, reforzar los servicios de La Estrada, Lalín, Mos, Redondela y Ogrove y mejorar la financiación de Ponteareas y Sanxenxo. Muy bien. Moitas gracias, señor Guisasola. Ten a palabra a señora Rodríguez. Yo de verdad que cada vez que vengo a este pleno encuentro un motivo para alucinar y pienso que no voy a seguir alucinando, pues sigo alucinando. No sé cómo se puede tener la desfachatez de venir con esta moción diciendo que se preocupan por la seguridad de todos los gallegos, incluido de los de Sanxenxo, cuando acaban de cargarse
el servicio de emergencias que teníamos en Sansenso, del que llevan muchos años fardando y que ahora se acaban de cargar a la mitad de la plantilla, acaban de decir que no hace falta la mitad de la plantilla y que la derivan a otros servicios, y ahora vienen con esta moción. ¿Por qué? Porque lo único que les interesa a vosotros y les mueve no es la seguridad de los vecinos. De Sansenso ya está claro que no, y del resto de Galicia tampoco, porque aquí lo único que les interesa es utilizar este tema de forma política para cargar contra la Diputación, porque al parecer no contesta. Pues no lo sé, habrá que escuchar a la Diputación, sus motivos tendrá. A lo mejor piensa que en vez de 310 habría que dar más, o lo que fuese. Pero, desde luego, la desfachatez de este grupo de gobierno, que se acaba de cargar el servicio de emergencias, que acaba de dejar a los vecinos de Sansenso desprotegidos, que está denegando días de asuntos propios a los trabajadores porque reconoce que no hay personal, en vez de estar preocupándose de conseguir ese personal, nos trae esto, que ya es la falta de respeto que se puede tener a los vecinos de Sansenso máxima en materia de seguridad. Me parece una sinvergüencería máxima. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Torres. Nada, decir que estamos a favor de adherirse ao GES. Creemos que vai ser beneficiario por esas dúas cousas, porque vamos a incrementar pois 155.000 euros máis para nós poder o noso servicio para protegelo mellor e para intentar invertir máis en el. E tamén é verdade que se o Grove ten un subGES, pois a nós evítanos, non todos, porque habrá que depende da incidencia que hai, xa habrá que votar a man, pero en moitos sí que nos evita os desplazamentos, e podese os nosos bomberos poderán estar máis centrados aquí. Pero sí que, como dixemos cando debatimos este tema, se fomos capaces todos estes anos de manter a todos os bomberos que teñamos, agora poderíamos manter incluso máis con esos 155.000 euros que vamos a ter. Por iso, é non ter eses problemas de baixas que non dan os efectivos que son, e ter que andar a contratar máis efectivos. Nos vamos a votar a favor, solo eso, nada máis. Moitas gracias, señor Torres. Señora Fernández. Voulle ler un párrafo, señor Guisasola. Mire, instar ao Goberno da Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra para que se modifique o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Diputacións Provinciais en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais, para que se acorde igualar a financiación que se outorga aos servizos municipais, neste caso de Sansenxo, ao que se lle outorga aos demais GES. Pensando que veñen agora vostedes a tal. Isto fixémonos nunha pleno extraordinario no mes de maio e vostedes votaron en contra. É dicir, algo que nos propoñíamos no mes de maio, algo que é normal, e me dá igual que díxeno daquela, creo que sempre que me sentín aquí e intentei ser o máis responsable posible. E se algo que sempre defendín, aparte de que veño a facer política non encaixe de bolillos, é as competencias de cada quen. E se a Diputación ten competencias en isto, que pague. Dixen en maio, e vou non dicir agora non me doen prendas. O que é de unha desfachatez maiúscula, señor Guisasola, e que vostedes en maio votaran en contra do que nos propoñíamos, que era precisamente que se equiparara os cartos que se lle dan aos GES ao de Sansenxo, a pesar de ser supramunicipal, que lle chamen como queiran, pero que nos den tantos cartos, porque a competencia teñen a eles. E o que non era de recibo era que o Concello de Sansenxo, con cartos públicos, estuvera pagando un servizo que a competencia tena a Xunta e a Diputación. Dixeno naquel momento e digo agora. Polo tanto, nos vamos a votar a favor desta moción. Como non vamos a votar a favor desta moción se era o que nos solicitábamos no mes de maio? Poderíamos ser tan hipócritas como vostedes e agora votar en contra porque lo utilizan para zumbarlle a Diputación. Me dá igual. O que quero é que o Servicio de Emerxencias de Sansenxo sexa un servicio de emerxencias en condicións que non o está sendo. E que estamos tendo moita sorte para non ver ningunha desgracia. Entón, evidentemente, como digo, se é algo que propoñíamos no mes de maio, como nos vamos a negar agora no mes de novembro, estamos totalmente de acordo que se equipare e que se nos pague como a un GES. E logo, que se dimensione como un GES e que se dimensione ante o Concello que temos diante, que é o Concello de Sansenxo, que non é pouca cousa, e que non poñan en perigo os traballadores deste servizo.
que por quenda haxa os traballadores necesarios para unha actuación e que deixen de poñer en perigo a esos traballadores. Ese é o que queremos. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fervenza. Sí, yo en este caso nosotros nos vamos a unir a la indignación de la señora Búa porque realmente esta moción refleja perfectamente eso, lo que es el grado de preocupación que ustedes tienen con el Servicio Municipal de Emergencias. O sea, ninguno. Es una moción tipo que vale exactamente igual para Muros, Sansenso que Villalba. Nos da exactamente lo mismo, porque lo que no nos importa en absoluto es nuestro Servicio Municipal de Emergencias, sino que nos importa es chinchar un poquito a la Diputación. A la Diputación esa que deberíamos de tener en este concello en un altar, con esos 1,9 millones de euros que nos van a meter de financiación para hacer todas esas obras que le van a venir de maravilla para las elecciones, señor Martín. Entonces, si ustedes les preocuparan un poquito el GES o el Servicio de Emergencias, se preocuparían también de que hubiesen recibido a la asociación AGESCA, que es la asociación que representa a los GES de Galicia en Xunta, que fue precisamente la única administración que no los recibió. Recibieron la Diputación, recibió la FEGAM, pero la Xunta no, porque lo que menos les interesa a ustedes es la protección laboral de las personas que están allí trabajando o la situación en la que se encuentran. Lo único que les preocupa es traer aquí una moción que intente poner en evidencia a no sé quién, cuando ya os digo que deberíamos de estar muy agradecidos. Se les llenó la boca diciendo que teníamos que tener un servicio municipal de emergencias con 12 efectivos para igualarlo al resto de los GES, como si eso fuera una medida necesaria para recibir las subvenciones. Mentira. No necesitamos reducir en absoluto nuestros efectivos para tener esa dotación económica necesaria, pero que en ningún momento era, cuando se creó este GES, sine qua non. Nosotros creamos el servicio de emergencias mucho antes de que los GES se llegaran a hacer en Galicia efectivos. Por lo tanto, el convenio se firmará seguramente cuando sepan negociar y sepan consensuar y no lleguen con imposiciones a un ente al cual yo tengo que decir que en ningún momento tenemos desde aquí que enmendarle la plana a la Diputación como estén haciendo las gestiones para llevar adelante este convenio. Y por último decir que este convenio dice que Sansenso va a recibir 150.000 euros más de los que ya recibía. A mí me gustaría escuchar de la voz del señor alcalde aquí que se comprometa que esos 150.000 euros van a ir efectivamente a mayores de lo que ya se está invirtiendo en el GES y no van a ir a repercutir a las arcas oficiales. Sí, me estoy diciendo que si en la actualidad se están invirtiendo 600.000 euros, se invierta 750 y no 600.000 y 150.000 para el bote, nada más. Bueno, muchas gracias, señora Fervenza. Señor Guisasola. Solo decir dos comentarios más. Primero, que para la Diputación supone para el Concello de Sansenso 60.000 euros. No creo que sea tanto capital para la Diputación. Además, hace 15 días o así aprobaron el presupuesto en la Diputación y en la propia voz de la presidenta y del vicepresidente decían que era el más alto y más expansivo, con 175 millones, pues no creo que 60.000 euros y 283.000 para toda la provincia sea un exceso económico. Lo que parece mentira y es increíble, pero bueno, lo comprobamos la señora Fervenza, que no vote a favor de los vecinos de Sansenso y, sin embargo, sea una correa de transmisión de su partido político. Pero bueno, no esperaba menos, yo tenía aquí planteado que era esperable. Y lo que sí no dicen es que la responsabilidad de los ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes es de las diputaciones. Vale, eso sí que no lo dicen, y digo, no de la Xunta ni del Concello, sino de la Diputación, y estamos echando un esfuerzo todas las tres administraciones. Y miren, no voy a hablar mucho del funcionamiento y demás, porque como ustedes todos bien saben, está todo judicializado y ya la sentencia caerá cuando caiga y después hablaremos, pero sí les voy a dar 2 o 3 datos para acordarse, sobre todo a los vecinos, ¿no? Hace muy pocas fechas en Pontevedra estuvo un bombero solamente de guardia, de 41, y no pasó absolutamente nada, no hubo ninguna desgracia. ¿Vale? Mire, el parque de bomberos de Ribadumia, que atiende a 6 concellos, primordialmente tiene 17 efectivos, ¿vale? Y por lo tanto, y nosotros teníamos 18, y para 4 concellos.
Y mire, el sueldo de personal de emergencias en el Concello de Sanxenxo es bastante más alto del que aún proponen con este convenio, incluso sumando la subida que se plantea de 2.500 euros al año. Por lo tanto, creo que es bueno que se plantee que se firme este convenio, una necesidad importante que si el día 31 de diciembre no está firmado, quedaremos sin convenio ni este ni el anterior ni ninguno, y no hay ninguna propuesta por parte de la Diputación. Por lo tanto, instamos que va a ser beneficioso para toda la provincia, los que tienen GES, pero sobre todo para Sanxenxo. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Xasola. Señora Rodríguez, algo máis? Sí, como quede. Para que quede claro, evidentemente que por nuestra parte creemos que se tiene que firmar ese convenio. Evidentemente que creemos que estas mejoras tenían que haberse hecho no ahora, sino hace tiempo. Como bien recordaba la compañera del bloque, esta es la propuesta que nosotros trajimos hace meses y ustedes dijeron que no, porque en ese momento le mandaron decir que no. Ahora le mandan decir que sí y ahora dicen que sí. Pero repito, nuestro voto a favor de esta moción no significa que no queramos ser conscientes de la pantomima que están jugando aquí ustedes, con su supuesta preocupación por el servicio de seguridad. Si realmente estuviesen preocupados, se podrían comprometer ahora y decir, pues hemos cometido un error hasta ahora reduciendo el servicio. Y como ahora vamos a contar con 150.000 euros más, podremos contar como mínimo con 6 efectivos más y reponer los 12 efectivos como mínimo que podía tener el servicio y que ustedes se cargaron. Y me está diciendo, además, intentando justificar, diciendo que en Pontevedra solo había un guardia. ¿De qué me está contando? Si en Pontevedra son unos descerebrados, nosotros también tenemos que ser unos descerebrados. Está diciendo que en Ribadumia, que solo tienen 17 efectivos, pero ese no era el servicio de Ribadumia al que nos remitían ahora, que era maravilloso, que no hacía falta que Sanxenxo lo tuviese porque Ribadumia servía para todos. Y resulta que ahora Ribadumia solo tiene 17 efectivos. Solo 17 efectivos, eso lo dijo usted, con lo cual le parecen pocos. Sin embargo, a Sanxenxo le parecen de sobra los que tiene. Deberían estar preocupándose por otras cosas referidas a este servicio, que es precisamente garantizar la seguridad de los trabajadores y de todo el resto del vecindario. Por lo tanto, sí vamos a votar a favor de esta medida, porque nosotros ya la habíamos propuesto antes y porque evidentemente es beneficiosa. Pero esto es una pantomima por vuestra parte y si no, explicar por qué en su momento votasteis en contra y ahora votáis a favor. Y si no, explicar por qué Ribadumia os parecen poco 17 efectivos, pero Sanxenxo le sobran. Y si no, por qué decir esos 150.000 euros que van a venir a mayores, por qué no se van a utilizar para reponer los efectivos que se quitaron de ese servicio. Así es como ustedes demostrarían que efectivamente están preocupados por la seguridad de Sanxenxo, de los vecinos y de los trabajadores del servicio. No con esta pantomima que estáis haciendo con esta moción. Sí, señor Torres, nada que decir. Señora Fernández. Sí, gracias. Señor Guisasola, eu entendo que non queira remitirse ao pleno de maio, que convocou os 3 grupos que estamos desta banda precisamente para solicitar o que vostede agora mesmo está solicitando. Daquela eu decíalle que este servizo é supramunicipal, está atendendo, como ben decía vostede agora, e como dixemos nós naquel momento, a outros concellos, polo tanto, é supramunicipal. E o que ten claro BNG é que se a Diputación ten unhas competencias ten que asumilas e atendelas, nin máis nin menos. Dixémolo en maio, dicímolo agora, nos non cambiamos de criterio cada 3 meses como fan vostedes. Decía eu naquel momento, en fixe, teño aquí transcrito, non? Que lle dicía que con toda honestidade e con responsabilidade o medo que nos daba naquel momento, porque ademais era cando iban a reducir o personal deste servizo e nos daba moitísimo medo, moitísimo respeto todo o que podía pasar con esa merma de efectivos, con ese desmantelamento dese servizo, e pedíamoslle con toda honestidade e con toda a responsabilidade que deixaran o punto en riba da mesa, que recapacitaran, e dicíalle eu, traballemos nun novo protocolo coas administracións coas que está firmando o convenio que está activo agora. Entendemos que equiparen os tantos % da aportación económica dos GES aos servicios municipais, e incluso estamos dispostos a apoialos na creación do GES. Esas foron as nosas palabras no mes de maio. Vostedes votaron en contra, sigo insistindo, vostedes votaron en contra. Podían coller e dicir, sí, estamos de acordo, vamos a empezar a traballar en eso. Sería bastante máis honesto. E ora é que, sin vergonza ninguna, sin sonrojarse absolutamente para nada, poñendo punto de orde do día, tal cual lle puxemos nos en maio.
Nos fomos responsables. Daquela non estábamos facendo a mal chamada política, estábamos facendo política para mellorar a vida das persoas, pero non utilizándoa malamente, como a veces se utiliza. Estábamos preocupados polos servizos, estábamos preocupados polos traballadores, porque iba a haber unha merma bastante importante e sabíamos que eso que é inevitable, iba a repercutir no servizo, iba a repercutir na seguridade dos veciños e das veciñas. E non si fomos quen de decir, non, pois que a Xunta poña cartos e que a Deputación poña cartos. Por suposto, teñen as competencias. Quizá en todo isto, quen menos tiña que poñer cartos era o Concello de Sanxenxo, porque nos outros lados ven que yo paga a Xunta. Pero penso mismo, e vostedes sabeo, po tema das garderías e para outros moitos temas. Quen teña competencia, que as pague. Nin máis, nin menos. Entón, como lle dicía, nós non cambiamos de criterio cada 2 meses, nos dá igual se a Diputación non lles contesta, pois vostedes son o Goberno, terán que traballar para que lles conteste e tendrán que sentarse e negociar con eles e coa Xunta de Galicia o seu traballo. Pero nos vamos a votar a favor porque é exactamente o mesmo criterio que nos tiñamos no mes de maio, polo tanto, non cabe outro. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fervenza. Bueno, aunque mis compañeras han explicado bien que el convenio es lo que se solicitaba en su momento, en ningún caso en ese convenio, en esa moción que nosotros traíamos, ponía instar a Diputación de Pontevedra a aceptar la propuesta de Xunta coas melloras propostas e destinar os fondos provinciais necesarios. Quiero decir que este segundo punto no lo teníamos incluido porque las negociaciones no se habían llegado todavía a concretar. Considero que si la Diputación se ha sentado, le han impuesto, no han llegado a un consenso con Xunta, no es porque no quiera hacerse cargo de todo lo que tiene que hacerse cargo, sino porque no han llegado a un acuerdo. Y los acuerdos se negocian, capacidad que a veces falta mucho en el Partido Popular. Por otro lado, qué decir ya sobre el tema de la capacidad que tienen ustedes de tergiversar todo lo que dicen. En este texto llegan a decirse que estamos ante una situación de indefensión e incertidumbre. Esa es la situación en la que ustedes han dejado el servicio de emergencias de Sanxenxo. Tenemos todo el servicio de emergencias ahora mismo judicializado, como usted acaba de decir. Servicio de incertidumbre e indefensión es como estamos los vecinos de este concello al reducir de 18 a 12 los efectivos de un servicio. Por lo tanto, no sé realmente de lo que estamos aquí hablando. Ustedes traen mociones tipo sin leer, yo creo, ni tan siquiera lo que están pidiendo. Nada más. Muchas gracias, señora Fervenza. Señor Quisosola. Gracias. Nada, para rematar, son bastante alarmistas, pero agradecer que nos apoyen la moción, obviamente menos a quien no la apoya, por causas políticas, no pensando, nivelando por los intereses de los vecinos. Pero sí decir una cosa, ustedes apoyan, yo les he respetado mi turno de palabra, por favor, Ustedes apoyan, pero no hablan nada de que todos los convenios de GES de Galicia, todos, exceptuando uno, pasa a ser de 12 efectivos. En Sanxenxo no se ha retirado ni un solo efectivo, se ha reorganizado el servicio. Lo que pasa es que ustedes no lo quieren entender. Se ha reorganizado el servicio, 12 efectivos directamente en emergencias y 6 a prevención. Y como dije antes, muchas gracias por el apoyo. Buenas noches. Moitas gracias, señor Quisosola. Pasamos entonces a ver. Espera, a ver. Sí, a ver. ¿Viste que Vanessa? Yo simplemente quiero preguntar si esos 150.000 euros con los que va a contar el Ayuntamiento a Mayores, si finalmente se aprueba esta propuesta, sí, no, que non conteste, está dicindo, me deixa falar, non contestes. Non se preocupe. Venga, que si esos 150.000 euros se van a utilizar para ampliar la plantilla de la parte de emergencias, porque al parecer ahora es una reubicación, un parte por prevención y la otra no, pues si se va a utilizar, porque precisamente esos 155.000 euros, si los dividimos en el coste anual de un trabajador, pues vienen siendo aproximadamente 6 trabajadores, que son los que os cargasteis, vuelvo a repetir, cargasteis. Por lo tanto, lo que quiero preguntar es si esos 155.000 euros se van a utilizar para reponer 6 plazas a mayores en servicio de emergencias, que sería el coste, que además coincide, de esos 155.000 euros con 6 trabajadores. Si no te dan 6, 4, pero por lo menos alguno. Si se va a utilizar ese dinero. Sí.
Y yo creo que no llega a 30.000 euros bruto, ¿eh? Yo creo que es algo menos. De hecho, creo que son 25. Ya está, era lo que quería decir. Saber si va a haber ese compromiso. Señora, listo. Sí. Sí, perdón, le di... No, é que... A ver, ahora... Ahora no, sí. Ahora sí. Sí, sobre todo por esa última frase, gracias polo apoio, non, o apoio ao servicio, e aos traballadores, non é, desde logo, evidentemente, desde logo non o seu criterio que cambia cada pouco tempo, o apoio é ao servicio. E quedarme unha cousa atrás cando dixen que a Diputación ten unhas competencias e vostede decía que efectivamente os concellos de menos de 20.000 habitantes a competencia da Diputación. O que pasa que tamén, claro, que nós xogamos tamén unha ambigüedade, somos de menos de 20.000 habitantes porque nos convén. Porque non nos convén, decimos que somos como se fóramos de 20.000 ou máis porque somos un concello atípico, turístico e especial. Entonces, hai que serlo para unha cousa ou para outra, non só cando beneficia a Xunta de Galicia e perxudica a Diputación. Entonces, hai que ter un criterio, bueno, claro, estoulle pedindo que teña criterio e como vostede cambia de criterio cada 2 por 3, sí, a verdade é que lle estou pedindo moito. Pero nada, quería deixar claro que o apoio, evidentemente, é o servicio polo ben dos veciños e das veciñas. Moitas gracias. Sí, señora Fervenza. Sí. Sí, ustedes me piden a mí que apruebe una moción en contra de unos criterios de la Diputación de Pontevedra cuando ustedes se han abstenido en el Pleno de la Diputación al dinero del Plan Concellos que viene destinado para todos los concellos de la provincia de Pontevedra y en concreto para Sansenso, como hemos dicho, 1.900.000 euros. Explíqueselo a todo el mundo. Como ustedes votan absteniéndose a la mayor partida de ingresos que tiene y la mayor dotación para hacer obras en este concello. Si eso no es ser partidista... Señora Fervenza, quere dicir algo, señor Sosola? Nada, moitas gracias. Bueno, é unha pena porque é verdad que seguramente no pasado, pois desde o Concello fixemos as cousas mal co servicio de emergencias, pero nós o que tratamos de facer foi de reorganizar e mellorar o servicio. Entonces, fixemos unha cousa que ademais o transmitimos aos traballadores de que o que íbamos a facer é intentar que nos deran un GES para Sansenso e que íbamos a negociar moi fuertemente coa Xunta de Galicia. Negociamos tan fuertemente que a Xunta de Galicia, en conversacións que mantón eu tamén co alcalde de Grove, quedamos, eles saben así, de Sansenso que tuvera un GES de 12 efectivos e nos demos o primeiro paso e que o Grove tuvera un de 6 que se coordinaran para ter entre os dous concellos 18 operarios e que entonces recibíamos máis cartos o Concello de Grove e nós. E así o fixemos, é o que estamos a dicir. O sea, que podes falar 40.000 historias. E o señor, pero deixenme que explico eu tamén. Entón, nadie está aquí perjudicado a nadie. E creo recordar que o salario medio de un traballador do Servicio de Emergencias está rondando os 31.000 euros brutos. Son os que máis ganan de todo Galicia. Pero non estou tampouco seguro que lle preguntaba ao concejal de personal, porque mirei esos temas, non me acordo ahora mismo. Perdón. Usted te digo unha cousa, pero que esa señora Rodríguez ten unha falta de respeto. Usted me deixe... No, falta de respeto ten usted por todos os veciños. Que ter un aguante, unhas cousas que... Entón, o que tratamos de facer é de ter un servicio de GES donde, cando tes un GES, que nós ainda non seríamos GES, pero estamos cumprindo os requisitos de darnos os cartos como un GES. A nosa máis apuentareas. Trátase de que a Xunta pon o 50% do custo dun GES, a Diputación creo que o 43% e os... O 52 a Xunta, 40 o tal, e 7 nós, que con eso, bueno, que eso é o 100% do custe, é unha cousa moi boa para Sansenso. Inda así, nós, como os nosos traballadores teñen un sueldo máis elevado, costaría máis o noso GES, pero eso non importa, está asumido o tema, e a coordinación é de que entre o Grove e Sansenso prestaríamos un servicio, Sansenso teria que prestar igual apoio e meaño, pero baixaríamos, digamos, xa o tema da repercusión no Grove. E o señor Isasola, o que quixo dicir, porque o outro día o comprobamos, era máis eu, nunha salida que tuvo que facer o Servicio de Emergencia de Sansenso a Noalla, por un incendio dun coche, que curiosamente, falando cos traballadores do noso servicio a Cor de Ribadumia, e eu supe no outro día, teño que dicir que non o sabía, resulta de que está composto por 17 efectivos. E resulta, señor, pero todos cantos son ustedes en cada guardia? Somos 3. Pero como 3 están agora aquí no servicio, máis 2 de Sansenso son 5 para pagar o gozo dun coche. E non, somos sempre 3. E eu teño que dicir, ignorancia miña, de que crin que o Parque de Ribadumia
tiña moitos máis efectivos, sinceramente. Entón, resulta que Sanxenxo estaba prestando un servicio con 18 personas, ou sea, un máis que Ribadumia, e non dábamos a veces, e tiñamos que coller reforzo para facer de 3, e non entendo nada. Non sei se me explico. E hai que recordar aquí que os de Ribadumia son bombeiros, os nosos son de emerxencias, que non fixeron ninguna oposición de bombeiros. Entón, confundimos todo, alarmamos e tal, claro que se pode socializar. E o que se trata de facer é de mellorar o servicio, non perder o servicio, porque Sanxenxo, polo que somos, debemos ter o servicio e cúmplese perfectamente con todos os requisitos. E aí na moción, aparte, parece que están os concellos que teñen GES. Oye, pero se tuviéramos 50, temos que seguir manténdoos. Pois non se poden ter as cousas que non se poden ter, e nós temos que ter o que queremos que debemos de ter en Sanxenxo. E isto que se trataba de entre todos é de facer as cousas ben. E ainda así nos collemos 6 deses e reubicámonos en donde? Nunha cousa que fai moitísima falta, que é prevención. A prevención de que? Pois eso, que non se tiren lavadoras nos montes, que non se faga o que se van polo monte, cuidando esas cousas que é o que están facendo, limpiando as cunetas, limpiando, desbrozando, é o que faga falta facer para evitar os incendios, que é do que se trata. Pero dá má impresión polos gestos que, e vou ser un pouco tal, que están deseando ustedes a ver se hai un día un incendio moi grande, cunha desgracia en Sanxenxo, para botarlle a culpa ao alcalde e ao grupo tal. Sí, pero digo, porque están ustedes tal, sempre, vai haber un día vai haber, por mala suerte que vai, ojalá non haixa nunca. Porque os que estamos aquí, seguramente algún de ustedes ten seguro de vida, pero ten o seguro de vida para que nunca teñan que cobrar a súa viuda ou o seu viudo seguro, verdad? Pero pagan o todo ano. Pois iso é o que ten que ser o servicio. Ojalá nunca houbera ningún incendio, ter un servicio igual. Sí, xa sei, señora Ferveza, xa sei. Vamos á votación e da moción. Creo que é por unanimidade, non? Non era por unanimidade? Ai, non? Pois, perdón, entendín que era por unanimidade. Bueno, pois, entón, votos a favor da moción. 14. Votos en contra, 3 do Partido Socialista. Votou en contra, 2 cartos de Diputación para as emergencias. E abstención ninguna, ojo. Moi ben, queda aprobada. Ben, a seguinte moción. A seguinte moción, cal é? Porque agora é a do PP sobre prevención. Bueno, pois entonces vamos a dar a palabra ao señor Arosa para que defenda a moción do Grupo Nacional Popular contra o maltrato de tolerancia cero. Ten a palabra o señor Arosa. Bueno, boas noites a todos e a todas. A urgencia da moción non retrasar a adhesión a esta iniciativa. Queremos aproveitar o pleno do mes de novembro para darlle visibilidade a esta lacra social e o compromiso do Concello de Sanxenxo na súa erradicación. A violencia de xénero constitúe a máxima expresión de desigualdade entre mulleres e homes, é un dos ataques máis flagrantes contra a dignidade persoal, a integridade e os dereitos fundamentais das mulleres, como son a liberdade e a igualdade, recoñecido na Constitución Española e no Estatuto de Autonomía de Galicia. Conscientes desta realidade, a loita contra a violencia de xénero está a marcar a folla de ruta non só da sociedade galega, senón tamén a diferentes poderes públicos nacionais e internacionais que levan anos sentando as bases desta loita a través de ferramentas como o Convenio de Estambul, a Lei Orgánica 1/2004 de 28 de decembro, de medidas de protección integral contra a violencia de xénero ou o Pacto de Estado contra a violencia de xénero, sendo este último un acordo maioritario de todas as forzas políticas. Ademais, no ámbito autonómico desenvólvense instrumentos legislativos como a Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que nos últimos tempos está a avanzar no recoñecemento de outro tipo de violencia, como a vicaria, a digital e a sexual, para tipificalas como violencias de xénero. Pero tamén se puxeron en marcha diferentes actuacións e propostas como o Plan Estratégico de Galicia para a igualdade de oportunidades entre mulleres e homes, que contén medidas de sensibilización e prevención, intervención e integración. Sen embargo, a pesar deste marco normativo e legal, e dos avances logrados, as mulleres do noso territorio aínda se atopan con situacións que vulneran os seus dereitos e que precisan dunha actuación transversal, coordinada e conxunta de todas as institucións públicas e privadas, así como organizacións e entidades sen ánimo de lucro. Neste contexto, Sanxenxo ten a oportunidade de sumarse ao compromiso de tolerancia cero co maltrato que están a impulsar Antena 3 e Mutua Madrileña, consistente nunha chamada mobilización social fronte á violencia de xénero, que supón a implicación dos concellos de España na adopción de algunhas medidas sinxelas e perfectamente viables que poden, por encima de todo, servir como unha gran axuda para posibles vítimas de violencia de xénero no noso municipio. Todas as iniciativas que contribúan á unión e á suma de esforzos para erradicar o maltrato, así como todas aquelas accións que axuden á visibilización desta lacra social e das súas vítimas, deben de ser benvidas e apoiadas.
Por todo isto, elevamos ao Pleno do Concello de Sanxenxo a seguinte proposta de acordo. 1. Aprobar no Pleno Municipal a seguinte declaración textual. O Pleno do Concello de Sanxenxo declara formalmente que este é un municipio que contra os malos tratos ás mulleres ten tolerancia cero, protexerase as vítimas e colaborarase a perseguir aos maltratadores coa xustiza e coa policía, e realizarase todos os esforzos que se poida en este Concello para evitar que neste municipio se produzca algún malos tratos ás mulleres. 2. Aprobar a adopción dos seguintes compromisos. A. Producir e instalar ao menos unha das sinais de municipio contra o maltrato e tolerancia cero, ben nas entradas do municipio ou nas zonas céntricas do mesmo. B. Escribir nalgún dos pasos de peóns mensaxes contra a violencia de xénero, tomando como referencia as propostas da iniciativa de tolerancia cero. C. En caso de producirse unha vítima mortal de malos tratos, este Concello decretará loito oficial ou promoverá unha concentración popular en repulsa na porta do Concello ou nun lugar céntrico. D. Desenvolverá un protocolo para a atención a vítimas de violencia de xénero e un programa de formación sobre esta materia dirixida á Policía Local. E o municipio colocará cartelería formativa aos mozos contra os malos tratos e ou realizará polo menos unha acción formativa dirixida a este colectivo de forma anual. F. O municipio promoverá polo menos unha vez ao ano unha conferencia nun espazo municipal con disponibilidade de aforo suficiente dirixida ás mulleres sobre que deben facer en caso de ser vítimas de malos tratos ou coñecer un caso alleo. Esta é unha moción que traemos para sumarnos a unha iniciativa de que Sanxenxo é un concello pois totalmente en contra do maltrato e que vamos a ter tolerancia cero cos maltratadores, está claro. Nada máis. Sí. Entonces, damos ya palabra ahora a la señora Rodríguez. Ahí está. A ver, evidentemente a violencia de xénero é unha lacra que España creo que é un dos países punteiros en loitar contra este tema en todos os ámbitos e evidentemente pois non está erradicada de todo como todos quixéramos e evidentemente pois teñe que se seguir nesta línea. O que me sorprende é que nesta moción se incluyan uns apartados que xa se están levando a cabo, ou se non se están levando a cabo me preocuparía, porque de feito cando estábamos nos do goberno sí que se estaban levando a cabo. Entón, espero que non esperaran a aprobar esta moción para facer estas cousas. Non sei se a inclusión é porque o concelleiro desconoce que se estén facendo, que tampouco me sorprende, ou se simplemente porque como é un tema global, pois se mete todo e xa está. Pero desde logo o Concello de Sanxenxo xa estaba levando moitas destas medidas con anterioridade. Por lo tanto, entendo que hai que seguir co compromiso e nada máis. A miña compañeira do BNG, cando estábamos no goberno, era que se ocupaba desta área, poderá falar millor que a min, pero vamos, eu nos que me atañeu sei que sí que se levaban a cabo xa estas medidas. Por lo tanto, nada, seguir na línea, loitando contra esta lacra para ver se de unha vez por todas podemos acabar con ela. Nada máis. Muchas gracias, señora Rodríguez. Señor Torres. Sí, por supuesto que estamos de acordo con todos estes puntos, por supuesto que é unha lacra que temos que combatir, pero eu añadiría a máis, se realmente o Concello de Sanxenxo quere facer algo por este tema, a miña opinión están facendo no Grove, e sería unhas viviendas, uns pisos de protección temporal, referme 24 a 48 horas, en caso de que unha persona denuncie maltratos e mentres que os corpos da policía non esclarecen e tal, hai persoas que non poden acudir a esa vivenda por peligro e iso sí que é unha cousa que se queremos axudar desde o Concello de Sanxenxo non hai e sí que é unha aportación que eu faría, por suposto, porque vexo cada vez é máis necesario. E sobre a moción, por suposto, vamos a votar a favor. Todo o que sea aportar e todo o que sea luchar todos contra isto, mellor para todos. Nada máis. Moitas gracias, señor Torres. Señora Fernández, ten a palabra. Sí, señor Torres, eso hai, non?
ou polo menos na miña época, cheguei a un acordo. O que non se pode publicitar ni facer público onde é. Comprenderá que non se pode facer porque senón é un acordo que se chega ao Concello con algo e está cuberto. Como comprenderá, non se pode publicitar porque entonces non tería sentido. É algo que ten que quedar no anonimato e é algo que leva... Si no momento que vai ao CIN se busca esa solución, ou a Garda Civil tamén o sabe. Eso é algo que se fala na mesa de violencia machista e é algo que ten que quedar aí. Comprenderá que eso é algo que non se pode notificar externamente. Eu, como ben decía Vanessa, si unha moción de declaración de intencións, a maioría destas cousas xa se fan, xa se facían antes e entendo que se siguen facendo, porque entendo que non será que se deixaron de facer, pois entonces sí que sería grave, e antes se facían, excepto a A e a B, que o da Sinal e o dos pasos de peóns, o resto todo se estaba levando a cabo. Polo tanto, é unha moción na que realmente o que estamos pedindo é que se poña unha sinal e que se pise un paso de peóns. Porque o resto xa se estaba facendo. E máis, incluso con mortes desgraciadas non tiñan nin por que ser do Concello cando facíamos as concentracións. Polo tanto, incluso íbamos máis alá do que pide esta moción. A ver, como declaración de intencións están ben, pero para esta lacra social, desde logo, fai falta políticas reais. E para facer políticas reais se necesita cartos. E dende o BNG no Parlamento sempre se propuxo que 1% do orzamento da Xunta se destinase para dotar de suficientes recursos de prevención e de tratamento integral da violencia de xénero, como, por exemplo, a atención psicolóxica en atención primaria, que eso sí non se está facendo por parte da Xunta. Entonces, eu boto de menos aquí outro tipo de apartados. Este que decíamos, de propoñer a Xunta destinar o 1% dese orzamento a esta lacra que está acabando coa vida das mulleres, e logo, a min hai unha medida superimportante que, dende logo, a min gustaría emendar a moción, gustaríame que vai pola F, non? F, pois, na G, poñer como medida e como punto que para min sería primordial o compromiso político de non chegar a acordos de ningún tipo con partidos políticos que negan e non recoñecen a violencia machista. Eso sí sería un puntazo. Porque de nada vale facer estas mocións se logo se chegan a acordos de goberno con partidos que negan que esa violencia machista exista. Entón, para min, esas serían medidas contundentes, necesarias e determinantes. E gustaríame que a puxera no seguinte apartado. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fervenza. Bueno, vamos a ver, es que nos encontramos ante otra moción tipo. Este es un panfleto, en este caso. Es la moción contra el maltrato que saca Antena 3. Es un programa que ha sacado Antena 3 al cual se están adhiriendo concellos. Por lo tanto, esto demuestra una vez más el grado de compromiso social que tienen ustedes al tratar un tema tan delicado como es el maltrato y la violencia. Cuando tuvimos la primera reunión para hablar de este tema, mis compañeros y yo, lo primero que dijimos es, por supuesto, todo lo que sea a favor de poner de relieve todo el maltrato y la violencia, etcétera, y apostar por el feminismo y por una sociedad en igualdad, adelante. Pero luego mi sorpresa fue cuando leí todos los puntos que ustedes han traído, a excepción de los que podrían llegar a ser un poquito importantes. Porque hay uno que pone programa de ayuda laboral a las víctimas de la violencia de género. Ese ya lo hemos quitado, porque ese es invertir. Y cuando ustedes hablan de hacer la formación en la policía local, se saltan también el del centro de atención a primaria, que también estaría muy bien. O sea, en los dos puntos que podría tener algo de interés la moción, sacando el punto de vista de marketing, que no es más que eso, pues nos lo saltamos. Eso demuestra el interés real que ustedes tienen. Yo estaba leyendo los puntos y realmente me saltaban las alarmas porque me empezaban a ver diputados de ustedes que han votado en contra del aborto, en contra de la ley del divorcio, que seguramente voten en contra de la ley de abolir la prostitución, y los estaba imaginando leyendo estas frases, por lo cual me sonaban cuando menos impostadas. Y es más, ya me venía el señor Abascal diciendo que no existe realmente el maltrato a la mujer, que no existe
esa lacra. Entonces, evidentemente vamos a votar a favor porque todo lo que se haga en favor de denostar todo lo que es la desigualdad y el maltrato, vamos a estar en ello, porque va en nuestro ADN, porque el Partido Socialista sí lleva en el ADN la igualdad, no como ustedes que se tienen que inventar, tienen que traer una moción de Antena 3 aquí para ponerlo de relieve, nada más. Muchas gracias, señora Fervenda. Señora Rosa. Bueno, sorpréndeme que haxa debate sobre este tema, pero bueno, vou contestar un pouquiño. Esta é unha campaña de adhesión a nivel nacional para darlle visibilidade que o Concello de Sanxenxo pois, ten tolerancia cero contra as vítimas de violencia de xénero. Non é unha campaña que fague os puntos, ni o A, ni o B, ni o C, ni o D, é unha campaña de adhesión, que sí que os estamos facendo e que os estamos levando a cabo, como cando Sandra era concelleira, nese momento se levaban, agora están se levando os mesmos e algún máis tamén se está levando a cabo, se vostedes se informan un pouquiño. Se se informa un pouquiño, señora Fervenza, esta adhesión a este programa, o programa este da Antena 3, como di vostede, que está quitando importancia de Mutua Madrileña, acaba de recibir un premio do Estado que lle deron agora hai unha semana ou 2 semanas. Entón, non creo que sea tan mala iniciativa, pero bueno, eu digo que nun tema tan delicado como é o maltrato á muller non deberíamos de ter debate. Creo que deberíamos de estar todos unidos, que se levas un punto, que se levas o outro. Eu creo que non é o momento de debatir sobre este tema. O momento é de xuntar forzas, unirnos e acabar co tema este dunha vez todos, empezando xa pola educación primaria, como vostede dice. Outra cousa que quería, bueno, deixar así un poquinho claro, bueno, ya o tema que che dixo Sandra, quereche contestar un poquinho polo tema de que realmente son datos que non se poden facilitar, pero sí temos tamén un lugar para ese momentos, esas 24 horas, 12 horas ou 8 horas que sexan, para facilitalo. Pero non podemos darlle publicidade, porque son datos que, bueno, non pode facilitar. Como tampouco pode facilitar, o mellor, datos do número de vítimas que hai no Concello de Sanxenxo, soltalos así. Semana pasada tivemos unha mesa da violencia de xénero que convocamos desde aquí do Concello, e, bueno, son datos que che facilita a subdelegación do Goberno, e son datos que quedan aí, e, bueno, se despois queredes que vos facilite, facilitevos como concelleiros, sin problema ningún. Eu sigo dicindo que é unha campaña de visibilización a nivel nacional, non custa nada, a verdad, a poñer unha señal na entrada e tal, pero despois hai que ir moito máis alá e hai que loitar contra o tema da violencia de xénero. Despois de usted di que nós que votamos a lei do aborto, cada muller, para min, eu que veo esa lei, non a votei, que non levantei a mano, non estaba ali, pero eu, para min, todas as mulleres son libres de decidir o que deben ou o que non deben de facer co seu corpo, ni máis ni menos, para min. E con isto finalizo a miña intervención. Gracias. Moitas gracias, señora Rosa. Queren algo máis ou pasamos á votación? Pasamos a votación. Quero falar? A ver. Señora Rosa, o que sería preocupante é que este tema non tuvera debate. Eso sí sería preocupante, que este tema non tuvera debate. Claro que temos que debatir, e debatir moitísimo, sobre todo porque anda aí xente que nega, e máis repítolle, partidos que os que vostedes pactan que negan a existencia da violencia machista. Como que non ten debate? Pensaba que non iba a ter debate este tema. Este tema debe debatirse todos os puñeteros días. Desde o colexio á casa e, por suposto, nas administracións. Claro que ten que ter debate. Si non estaríamos fracasando todos estrepitosamente. Eu repítolle, a min gustaríame que tuvera máis puntos. Este, sí, para dicir, así, cando en Antena 3 nombren todos os concellos, nos nombrarán a nós. Está moi ben. Sí, vamos a votar a favor, porque non temos ningún inconveniente en poñer un sinal e en pintar un paso de peóns, porque ao final redúcese a iso esta moción. Porque o resto non trae novidade ninguna. Entón, toda a novidade que traen vostedes nesta moción para o tema da violencia de machista é poñer un sinal e un paso de peóns. Sí, non temos ningún inconveniente. Triste que solo estemos aprobando eso, pero non temos ningún inconveniente. Sí, quere dicir algo? No, bueno, pues entón pasamos á votación. Sí, perdón. Sí, claro. Sí, claro. Eu non dixen en ningún momento que non tuvera debate, dixen que os puntos, o A, o B, o C, o paso peatóns, que son eso ben feito
xa na propia campaña, non é que poñe os puntos, que non ten debate eso. O outro sí que ten debate, e ten un debate longo, e creo que, acabo de decilo, debemos de estar todos unidos e debatir sobre como pois, buscar as ferramentas para erradicar o problema tan grave que temos ahora mismo. E nada máis, despois a campaña é a nivel nacional, non é unha campaña que digamos a nivel Concello de Sanxenxo solamente, é a nivel nacional, na cal se están adherindo concellos de todo España. E a min gustaríame que Sanxenxo se adherira a esta campaña para dar visibilidade de que Sanxenxo é un municipio con tolerancia cero hacia as vítimas, hacia o maltrato, ni máis ni menos. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, señor. Vamos á votación da moción do Grupo Nacional Popular sobre tolerancia cero. Votos a favor? Vai por unanimidade. Vai por unanimidade. Moitísimas gracias. A seguinte moción é a do BNG. Esta. Las presentaron primero, Ainhoa las presentó primero. A ver, e cuál é la de Ainhoa primero? Sobre la ampliación del Centro de Salud de Baltar. A ver, pregunta. Jubilados. Aquí está. Sí, bueno, por nada, agora é unha moción do Partido Socialista que vai a defender a señora Fervenza. Cando queira, señora Fervenza. Con respecto a la urgencia, todos sabemos que en la actualidad el Centro de Salud de Baltar está sufriendo problemas de espacio, principalmente no tienen espacio para enfermería, que hay una persona que está rotando entre los distintos departamentos porque no tiene un hueco personal y todos los tablones que se están colocando para modo de espacios para intentar tener las consultas sin llegar a tener consultas reales. Son tablones colocados de una manera imaginativa. Entonces, yo creo que la urgencia está más que justificada. Y hay que votarla. Vale, pues nada, vamos a votar por unanimidade a urgencia. ¿No? Vale. Ahora defenda a moción, señora. A derradeira ampliación que se fixo no Centro de Saúde de Baltar foi concebida para dar atención a unha poboación residente dunhas 16.000 persoas antes do ano 2005. Posteriormente, no 2006, construíuse o Centro de Saúde en Vilalonga, tentando derivar parte da carga asistencial que xa se percibía excesiva cara ao novo centro en Vilalonga. A realidade é que o Centro de Saúde de Baltar foi concebido para unha poboación que na actualidade está sobrepasada e ten un número de pacientes ben distinto que atender ao inicial. Ante as demandas tanto de distintos colectivos, da veciñanza e dos profesionais sanitarios de ampliar o espazo para xerar novas consultas e redistribuir as existentes, a Xunta prometeu unha ampliación no ano 2019, pero o resultado da mesma non foi ampliar, senón redistribuir os espazos xa existentes. Deste xeito, de pasillo se fixeron consultas, deixando pediatría sen a súa xa de agarda e inutilizando o servicio de baño infantil, así como facendo unha sala de extraccións na metade da entrada do centro de saúde. A Consellería fixo unha inversión de 14.000 euros, moi publicitada, por certo, na sustitución de alguna ventá e da cuberta da entrada do PAC, semellando que se facían cargo da problemática, cando o que facían era desviar o foco de atención do verdadeiro problema, a falla de espazo. Ante esta situación de desamparo pola administración os profesionais tiveron que facer uso doutros espacios e o masín se aviva cando non tes recursos. Agora temos espazos que antigamente deberon ser espazos de enfermería ou vestiarios que están totalmente azulexados, reconvertidos en consultas, como no caso da matrona, ou incluso espazos azulexados nos que hai camas para os profesionais que teñen que estar de garda, sendo ata humillante e degradante para todos e todas as pacientes e, sobre todo, para os propios profesionais. Este tipo de argallos permitiu o Sergas retabicar de novo os espazos que previamente estaban ben diseñados e holgados para unha determinada poboación, pero que agora, mediante uns tablóns modulares en lugar de paredes, fixeron departamentos nos que se montan consultas minúsculas en espacios mínimos. Tanto é así que na actualidade chegou un novo profesional de enfermería que ten que andar dunha consulta a outra cando non estea ocupada, por non ter espazo persoal onde traballar.
Éncheselle a boca a todo o Partido Popular dicindo que a sanidade é un dos piares da nosa sociedade, pero a realidade é que é un discurso baleiro de contido. Simplemente fan publicidade, non o creen. Se realmente cresen que a sanidade pública é tan importante, adotarían de feitos e non de promesas. O centro de saúde necesita unha ampliación real, pensada e meditada, tendo en conta que este concello segue medrando e ten unha poboación flotante en verano que a leva a multiplicar por 5 a súa poboación, pero tamén tendo en conta que cada vez máis persoas residen unha longa estancia nas súas segundas residencias, sen chegar a empadroarse, ampliando así o número de pacientes en maio e xuño, setembro e outubro nun xeito moi significativo. Dende un punto de vista económico, non ter un centro de saúde solvente tamén nos afecta, xa que non poder dar solucións ás diversas problemáticas que lle poden xurdir a calquera visitante acabará trasladándose en mala prensa para este concello, que é a xoia turística. E máis, somos concello turístico de actuación preferente, pois que se note, e que nos doten dos recursos necesarios para seguir sendo. O centro de saúde consta na actualidade cun espazo asardinado no centro do mesmo, que podería servir para facer unha ampliación das infraestructuras, non tendo que facer inversións en terreos, polo que non existen trabas reais para non facelo máis que a conquerida vontade política. Fagámoslle ver aos nosos veciños e veciñas, así como aos nosos visitantes, que somos quen de dotar dos espazos necesarios que nos merecemos ao centro de saúde de Baltar, polo que lle solicitamos ao Pleno que se adopten os seguintes acordos. Se inste a Consellería de Sanidade para que incoen no ano 2022 as actuacións necesarias para as obras destinadas á ampliación real do Centro de Saúde de Baltar. Bueno, penso que este tema o falamos xa moitas veces, pero neste caso o tema do espazo é un tema moi sangrante. O Centro de Saúde de Baltar xa é un centro laberíntico, xa non é un centro uso. Se fixeron tantas remodelaciones e tantas obriñas que xa non é o centro que era, é outra cosa totalmente distinta. Os profesionais están cansos de recurrir ás administracións e de solicitalo. E penso que dende a veciñanza, neste caso como representantes dos vecinos e vecinas de Sanxenxo, debemos instar a Consellería de Sanidade a que dote ao Centro de Saúde de Baltar das instalacións, da ampliación das instalacións que nos merecemos. Penso que por agora nada máis. Moitas gracias, señora Ferveza. Señora Rodríguez. A situación do Centro Médico de Baltar, pois creo que por todos os que temos que os somos usuarios do mesmo conocémola, xa non no funcionamento, sino incluso nas propias instalacións. Hubo varias averías nos últimos meses que se estuveron deixando de lado hasta que ao final non hubo máis remedio e algo se fixo, pero evidentemente o que se fixo foi un parche e non é ninguna solución. Por lo tanto, que a situación do Centro de Saúde de Baltar é crítica, creo que calquera dos que temos que acudir aí pois somos conscientes dela. Por lo tanto, que hai que tomar algún tipo de medidas, pois entendo que efectivamente é algo que non se pode negar. Non sei se a que propón por parte do PSOE é a medida que podría ser a solución, sobre todo tendo en conta que se fala unha ampliación en xeral sin entrar nos detalles de como sería esa ampliación, pero, bueno, o que está claro é que a situación é crítica e que algunha cousa hai que facer. Moi ben, moitas gracias. Señora Rodríguez, señor Torres. Sí, nada, por supuesto que vamos a votar a favor. Creemos que desde o Concello o que temos que facer é exigir. Creemos que vai ser beneficiario para o Concello, vai ser beneficiario para os usuarios, para os veciños e para todo. Non nos costa nada, aparte do noso traballo, exigir que se doten e que se faga as mellores cousas para o noso Concello. Por supuesto que vamos a votar a favor. A Consellería de Sanidade, con todo isto que se lle describe aquí e máis cousas, que seguramente tanto os médicos como denuncias de pacientes e tal, ten de sobra motivos como para invertir aquí en Sanxenxo e ampliar o PAC Baltar. Vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Torres. E agora ten a palabra a señora Fernández. Sí, creo que todos somos conscientes que a situación de infraestructura, digámoslo así, a situación física do inmoble non é boa, que simplemente se veu nos últimos anos facendo parches nos que, ademais,
con entraralibes que non son os idóneos, como, por exemplo, a sala de extracción ou que fixeron en pediatría. E se, ademais, temos en conta que para nós o peor que está pasando en Baltar, e non só en Baltar, por desgracia, é o colapso sanitario, e o que nos queremos é unha dotación de servizos medianamente decente e que, sobre todo, se cubran as baixas de persoal, que se cubran as vacacións, que, ademais, nós, dende o BNG, demandamos servizos novos para a atención primaria totalmente necesarios e moito máis nestas épocas, como, por exemplo, pode ser psicología, como decía antes, totalmente necesario dotar de novos profesionais para a atención primaria, pero, bueno, habería moitos máis, habería logopeda ou terapia ocupacional, habería traballo social. Desde logo, a atención primaria debe medrar para logo non saturar os servicios de hospital. Entón, evidentemente, si, aparte de que o inmoble dá pena velo, se aparte queremos dotar de máis servizos o PAC de Baltar, é impepinable facer unha remodelación dese PAC. E, polo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Deza. Sí. Bueno, que a cuestión do Centro de Saúde de Baltar nos preocupa a todos é evidente, porque xa, como xa puderon ver, dixo a señora Fervenza de que se publicitou moito. Dixo un comentario mentre estaba lendo a moción. É certo que o alcalde xa estuvo en varias ocasións ali co xerente da área sanitaria e con xente responsable das obras na Consellería de Sanidade. E, de feito, bueno, miráronse facer melloras no tema de accesibilidade, melloras que xa se executaron, que se foron executando nestes anos. Non sei por que lles gusta tanto o tema da pediatría. A min pareceme que é unha forma estupenda de mellorar a eficiencia do espacio. Parecíame que a sala de espera era infrautilizar o espacio que había ali, e que creo que, ademais, para ter unha plaza máis de pediatra, quedou relativamente moi ben. Eu son usuaria da pediatría en Baltar e creo que está francamente ben pensado a situación da pediatría. E respecto ao resto do PAC, creo que a eficiencia nos espacios é importante, porque ter un espacio infrautilizado tampouco é coherente. Si ben é certo que xa en numerosas reunións coa Consellería de Sanidade, o alcalde propuxo facer unha ampliación do servicio de atención primaria, facendo unha planta máis no centro de saúde, porque, na zona que di vostede, Ainhoa, na zona xardinada, non é posible facer esa ampliación por motivos máis ben de técnicos e de resolutivos a hora da envolvente do edificio. Moito mellor facer unha planta a maiores para garantizar que efectivamente hai un maior espacio, pero sigo insistindo, creo que as melloras que se foron facendo, independentemente de que mellor vos guste máis como está a zona de extraccións ou non, creo que son melloras que supuxeron unha mellora en varios servicios, entre eles en particular, porque os mencionastes vos, o servicio de pediatría do que sou usuaria e do que eu creo que quedou relativamente ben. En principio, esas son as noticias que temos desa Consellería, que hai ese compromiso para atender a petición do alcalde. Esperemos que así sea. Moitas gracias, señora Deza. Señora Fervenza, sí. Entonces, existe un compromiso real por parte de Sanidad de hacer un piso superior en la infraestructura. Una petición realizada allí, una visita que se realizó al centro. Recientemente se estuvo allí, por lo que comentó también, no sé si fue Sandra o Vanessa, del tema de la avería, creo que fue Vanessa, ¿no? El tema de tal. Cuando se fue a la visita se volvió a comentar el tema de la ampliación del centro de salud por el número de usuarios que hay. Y creo que será bien entendida, no lo sé, depende de... Pero en principio ellos estaban bastante por la labor. Bueno, a ver, un par de matizaciones a lo que ha dicho señora Deza, porque me preocupa mucho. Decir que
hablar de si nos gusta o no nos gusta el diseño de cómo ha quedado el centro de salud de Baltar después de lo que han hecho laberínticamente con tablones, es frivolizar bastante la realidad de una infraestructura pública. No estamos de compras, como comprenderá. Se diseñó unos volúmenes en un espacio que es un centro de salud por algo. Inicialmente tenían unos volúmenes, ¿qué pasó? Que cuando los diseñaron estaban mal pensados. Estaban perdiendo espacio a lo loco. O sea, vamos a ver, seamos serios. Lo que se ha hecho es retabicar porque no querían invertir en sanidad, que es lo que se está haciendo desde el Partido Popular desde que llegaron a Xunta. Recortar a todos los niveles para que los pacientes se enfaden con el servicio, se enfaden con los trabajadores que están allí, con el personal, y sea poco a poco que se vaya deteriorando de tal manera hasta que acabemos abocados todos a tener un centro, un seguro privado de salud. Entonces, hablar de si me gusta o no me gusta la nueva retabicación es como que, vamos a ver, seamos serios. ¿A usted le parece estupendo el espacio de pediatría? Pues no sé de dónde le parece estupendo. Antes había un cuarto de baño infantil en el espacio de pediatría, pues que a mí me tocó, a lo mejor a usted ya no le va a tocar, porque como vamos retabicando los espacios bonitos y los espacios decentes donde deben estar los niños, ahora ya no tenemos el cuarto de baño. Usted seguro que ya no ha podido ir con sus hijos al cuarto de baño que había allí, porque ahora está escondido dentro de otra sala donde no puedes acceder, precisamente por estas retabicaciones que se han estado haciendo, que a usted le parecen maravillosas. Yo me quedo más tranquila sabiendo que hay un compromiso. Me gustaría ver el documento donde hay un compromiso real y donde se pone en los orzamentos en la Xunta de Galicia que se van a aplicar a la nueva ampliación o a la ampliación del Centro de Salud de Baltar. De mientras no vea un compromiso firmado y publicado y los orzamentos preparados, la verdad, sinceramente, es que no les creo. Sí, cuenta, hasta 10, porque ya se lo digo yo ahora a la señora Fernández, si hace falta, porque... Es que las banalizaciones no van conmigo. Y las frivolidades irán con usted, pero no conmigo. Y voy a contar hasta 10 porque quiero ser bastante más educada de lo que ha sido usted. Yo no he dicho que me guste ni me guste, no sé qué habla usted de ir de compras, no sé qué tonterías acaba de decir. Pero me parece, desde luego, una frivolidad y una banalización lo que acaba de hacer, que prefiero ni nombrar ni ponerle un adjetivo. Yo no he dicho que me guste más o que me disguste más. Yo digo que cuando uno estudia un edificio, se puede mejorar la eficiencia de los espacios que hay en el mismo. Y yo he dicho que, como ustedes han comentado el tema de pediatría, yo soy usuaria del servicio de pediatría. Y yo era usuaria del servicio de pediatría antes de lo que se hizo en el servicio de pediatría. Y ustedes comentaron que le parecía esperpéntico lo que se había hecho en pediatría. Y yo he comentado que me parece que se ha optimizado el espacio. Lo cual no quiere decir que yo esté banalizando ni mucho menos como ha hecho usted. Y lo cual quiere decir que en la zona donde está pediatría hay una sala de espera bastante amplia, que no está exclusivamente en la zona de pediatría, cierto es, pero en la zona de pediatría también hay sala de espera, porque, por suerte o por desgracia, aún estuve allí el otro día. Entonces, mire, las banalizaciones con estos temas, las justas. Y yo le he dicho que ha habido una petición por parte del alcalde, que ha habido varias reuniones con la Consellería de Sanidad, que se han hecho ciertas mejoras en el servicio, en el tema también de accesibilidad, precisamente por las peticiones que se han ido haciendo. Que se estudió la posibilidad de la ampliación hacia la parte trasera del centro de salud y que se dijo por los servicios técnicos que la mejor solución que se compartió que compartió en este caso el ayuntamiento era aumentar una planta. Pero si usted escucha lo que a usted le da la gana, es su problema, pero no es mi problema. Entonces, haga el favor de no ser tan frívola ni tan banal, porque es que si no, me obliga a contestarle de esta manera. Y creo que en un tema como este no debemos entrar en este tipo de confrontaciones. Nada más. Un momento, a ver, 30 segundos, pois non estamos aquí, eu quero rematar todo, falta media hora para acabar. A ver, veña. Solo decir una cosa. Sí. Como? Escoítase, ben, seguro. Sí, pero es que quiero que me escuchen también desde casa. Yo ni frivolizo ni soy banal. Ah, Y era lo desde que me casa. faltaba por escuchar en Sí, este claro. pleno. ¿De acuerdo? Yo sé muy bien de lo que estoy hablando. Y sé muy bien lo que era el centro de salud hace años y lo que es ahora. Y ahora es ridículo.
O sea que nada de frívola y nada de banal. Y yo sí soy usuaria de los centros de salud, de todos los que he estado viviendo en todos los sitios. Y sé perfectamente cómo funcionaba antes y cómo funciona ahora. O sea que de banal nada. Y lo único que he dicho es que a mí me gustaría ver ese compromiso firmado, si existe. Nada más. Pero eu non sei, eu vivo nun mundo irreal, unha chispa me come, eu non sei. Un gestor público ten que firmar, que non firma un compromiso, non se firma, é un compromiso. Mira, quere dicir algo usted, señora Deza? Non, si, eu creo que é mejor que tal. Eu solamente vou facer unha cousa, porque aquí falase moito máis cunha insistencia. Mire, en outubro deste ano pasado reuniuse en Canarias o Consejo Interterritorial de Sanidade, presidido pola ministra de Sanidade española e os 17 consejeros das 17 comunidades autónomas de España para falar das carencias da atención primaria. E ali, por unanimidade, e non eran todos os consejeros, lógicamente, xa me gustaría, do PP, acordouse que a sanidade primaria resolve o 80% dos casos, dos temas sanitarios, e que, sen embargo, recibe solamente o 14% do gasto sanitario. E a ministra propuxo un plan valorado en 4.000 millóns de euros, dos cuales, neste presupuesto deste ano que acaban de aprobar, iba a poñer 1.000 millóns de euros. Sabe canto puxo ao final? 176 millóns de euros, nin tan siquiera a mitad do que había comprometido. E ven usted aquí agora a tratar, e a poñerse tal. Esos son datos reales. Esa é a vergüenza que temos en España co que están facendo os señores en Madrid. Vale? Iso é o que hai que falar da sanidade. O sea, todos reconocen que a sanidade primaria resolve o 80% dos casos da sanidade, das persoas, digamos, e recibe o 14% do gasto. Comprométense, presidido por ela, liderado, para salir no titular, salir nos telediarios todos, a dar 4.000 millóns, pero 1.000 este ano, unha cuarta parte. E ao final no presuposto aprobaron 176 millóns. A ver, que facemos agora? Agora isto que é demagoxo, que digo, é unha tontería tal. Entende, señora Fervenza? Ai, Dios mío, Dios mío. Bueno, vamos a votar a moción e, lógicamente, a mí non me gusta, eu vou moitas veces a Santiago a facer gestións ás consellerías, onde vou, ali é onde luchar nos despachos para conseguir cousas para Sanxenxo como é o meu deber e a miña obligación. E mañán, casualmente, vou a estar pola tarde co conselleiro de Sanidade, para falar temas que levo falando con el moito, e mañán, eu non iba a facer público isto, pero xa que tal, teño que pôrme a huevo, pois ao mellor mañán teño que chamar, e parecía que non consiguen algo, eu non sei o que farei, xa. Entende? Porque as cousas non se consiguen firmando papeles, tendo aquí de compromiso. Vostede foi das que dixo que no ano 17 non estaba usted aquí, pero estaban os seus compañeiros, e non había nada en Villalonga. Pero, afortunadamente, no ano 21 inaugurouse un colegio. E, por cierto, xa lle digo, porque hai aquí tamén algunhas persoas de Villalonga entre os asistentes ao pleno, non sei, iba a chamar mañá, pero xa digo, se quedan invitados. O próximo viernes, a 1 da tarde, porque non acaban de confirmar xa mañá, porque tiñan hora en pleno, ven a presidenta da Diputación, a cala eu agradezco que veña, a recibir definitivamente ou inaugurar as obras da urbanización do Rebel. Entón, quedan como portavoces viernes a 1 da tarde, e vai chamar mañá, pero xa aproveitamos que prácticamente xa mañán tamén. Entón, que sepan que están invitados todos os que están aquí a que vayamos estar coa presidenta ali a recibir as obras definitivamente tal, que, por certo, creo que están quedando moi ben. Pero, eso son cousas como nós, non temos compromisos por escrito, pero vamos facendo as cousiñas pouco a pouco. Bueno, vamos a votar a moción. Entón, votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en contra. 7 contra 10. Abstención ninguna porque é 10-7. Bien. Pasamos á seguinte moción. Esta non do Partido Socialista, dos jubilados. Ten a palabra a señora Fervenza para defender a moción sobre a dotación de infraestructuras aos clubs de xubilados. Limítese usted, por favor, pero usted... ¿Por qué no se me pone rojo? ¿Se me escucha? Ahora mucho mejor. Se pone rojo mucho porque usted a mí es me gusta roja, que entonces... esté, claro, me gusta que esté rojo, ahí está. Hombre, Estaba claro. diciendo Mire, que esos speech, pero esos speech un segundito, señora Fervenza. A ver, faltan 20 minutos para acabar el pleno. Hay otras pues no se personas... enrolle.
Hay otros portavoces que tienen que intervenir. Me gustaría usted que fuera precisa, concisa, breve en explicar la siguiente moción para, oye, y que se genere el debate. Por lo tanto, todo limítese usted a hablar de la moción que le corresponde ahora. Solo Muchas con gracias. enrollarme un cuarto de parte de lo que se enrolla usted, señor Martín, nos va muy bien. La siguiente moción para la urgencia tiene que ver con la dotación de infraestructuras a los clubes de jubilados en Sansenso, que como muchos de ustedes sabrán, a lo mejor alguno no lo sabe, están sin infraestructura tanto el Club de Jubilados de Sansenso como el de Villalonga. El de Villalonga desde hace muchos años, el de Sansenso desde la pandemia. El de Villalonga también desde la pandemia. Supongo que la urgencia se aprobará. ¿Urgencia? ¿Dónde está? ¿No necesita más justificación? ¿Usted no sabe que los clubes de jubilados de Sansenso y de Villalonga no tienen lugar donde reunirse y que estamos en un momento en que todo lo que es la reunión social y sobre todo en distintos colectivos debería de promoverse desde un concello que se autoproclama, piensa en los vecinos del mismo? ¿No es suficiente la justificación? ¿No necesitan una infraestructura? Ahora sí. Ahora sí. Votos a favor todos, unanimidad. Sí. Ay, Dios mío. Bueno, vamos a ver. En la actualidad, o Concello de Sansenso ten 4 clubs de xubilados en activo, o de Noalla, de Vilalonga, o de Portonovo e o de Sansenso. Destes 4 clubs de xubilados, na actualidade, somente 2 dispoñen de espazos onde poder desenvolver as súas actividades e accións de socialización e integración para os que foron deseñados. En Margantes, o Club de Xubilados de Vilalonga e de Sansenso están na actualidade sen ter un espacio onde reunirse e desenvolver as súas accións de formación, actividade física, ocio, tan necesaria para os seus integrantes. En ambos os 2 casos, era o Concello que se facía cargo do aluguer dos espacios que empregaban como sede estes clubs. Pero, dende que se convocou o primeiro estado de alarma, de forma unilateral, o Concello deixou de facerse cargo do aluguer do espazo do Club de Xubilados de Sansenso e, ainda máis grave no caso de Vilalonga, que despois de prometerlles un centro cultural, volven a decidir deixalos sen un sitio de reunión. Se a función social dun club de xubilados antes do COVID era fundamental, que decir agora, despois de tanto tempo, sen poder socializar e reunirse, retomando as rutinas que son tan necesarias para calquera persoa, e máis nunha idade na que xa toca descansar e poder tomarse a vida con máis tranquilidade. Nestes espazos, adicados aos clubs sociais, fanse deporte, se fomentan as capacidades cognitivas, se favorece a inclusión, se xoga a partida e se fan bailes e festas. En definitiva, se fomenta o benestar social dos nosos maiores que foron e son os piares do noso Concello. Esta moción pide que se trate con dignidade non só a unha grande parte da nosa poboación, senón que non se exclúa directamente os nosos maiores. Agora mesmo son un colectivo que ven de sufrir moito e necesitan eses espazos de convivencia, onde realmente sentirse activos. O ideal nestes casos serían facer unhas infraestructuras reais, tanto en Vilalonga como en Sansenso, uns centros culturais onde se puderan concentrar a maior parte das asociacións locais e non ter que estar a mendigar espazos. Pero, como sabemos da ausencia destes colectivos, o que lle demandamos ao Concello é que dote os clubes de xubilados ben sexa pola vía do aluguer de espacios ou adaptando algún que xa sexa de propiedade do Concello para que poidan ter un espazo onde reunirse. Polo que lle solicitamos ao Pleno que se adopten os seguintes acordos, que se favoreza de xeito inmediato de espazos onde reunirse os clubs de xubilados de Sansenso e Vilalonga. Vamos a ver, aquí se utilizó el COVID directamente para eliminar costes que le parecían superfluos, porque ustedes no creen en la integración ni creen en las asociaciones ni en los clubs. Entonces decidieron eliminar esos costes quitándoles esas infraestructuras. Es el momento de devolvérselas. Sin más, no creo que tenga mucha más debate, algo que todos sabemos que es tan necesario integrar y volver a socializar todas las personas mayores de este concello. En el caso de Villalonga, estaban en un hotel. Pues mientras ustedes son incapaces de volver a generar una infraestructura como la que ya tenían promovida el Centro Cultural de Orrebel,
mientras son incapaces de volverlo a poner en activo, porque saldrá, me imagino, para las próximas elecciones, pero de mientras no lo van a hacer, pues promuevan otra instalación donde se puedan reunir, porque es necesario. Sin más, es necesario, no me lo estoy inventando yo, están aquí colectivos que representan personas que son afectadas de la falta de espacios en los distintos lugares, por lo tanto, hagan el favor de ponerse a trabajar y buscar los espacios para que estas personas se puedan reunir. Y en San Senso un tanto de lo mismo. Además, estas personas cuando han hablado conmigo me han llegado a decir que están cansados de las mentiras. Se reúnen, usted les escucha, les dice que sí, les dice que no, les dice blanco, les dice negro, los marea un poquito, pero al final la realidad es que usted no tiene intención ninguna de volver a dotarlos de infraestructuras. Y si fuera así, lo tiene muy fácil. En el caso de San Senso lo tienen facilísimo. Y en el caso de Villalonga, si ustedes quieren, también. No deja de ser voluntad política. Pero para eso hay que creérselo, que es una necesidad. Nada más. Muchas gracias. A ver. ¿Ya tienes tú? No. Sí. Señora Rodríguez, mira, Está claro que non pode haber diferencias entre as diferentes parroquias. Si noutras parroquias pois se está prestando ese servicio, efectivamente, pois as dúas parroquias que según está manifestando desde o PSOE non está recibindo ese servicio, pois entendemos que sí que se ten que polo menos igualar o resto das oportunidades que teñen os veciños do resto de San Senso. Por lo tanto, entendemos que se efectivamente hai esa diferencia, pois ten que resolverse. Torres. Nada, pois eu decir que un pouco si que dou a razón a portavoz do PSOE, que coa pandemia paralizouse todo e parece que todo apunta que estas navidades se vai volver a paralizar, que non se poden reunir, e vai a seguir isto sin buscar unha solución. E realmente hai que buscar unha solución. Porque non é por nada, eu conozco un pouco máis o tema de Villalonga co tema de San Senso, que creo que San Senso é na Rocafort, que teñen un baixo río, pero en Villalonga é unha promesa súa, do seu partido, do partido que eu represento, e de todos os partidos, foi unha promesa, un club, unha casa de cultura en Villalonga. Case a tuvemos dúas veces, xo dixen aquí un par de veces, case a tuvemos unha Catalina, douselle por paralizar todo, cambiou todo para a entrada da vía rápida para o polígono, ela pensou que era máis importante aquilo que a cultural de Villalonga. Cando no bipartito PP e Sal, levouse o avante, hasta se licitou a obra, foi a obra avante, empezouse a obra, empezou a maioría absoluta do PP, e paralizouse totalmente, tanto é que se derrubou. No bipartito había un estudio técnico conforme a estrutura funcionaba e valía. No bipartito. E despois, polo que sea, cambiouse. E é unha demanda vecinal, é unha promesa que se ten todos os partidos en Villalonga, e por culpa da pandemia está paralizado. E creo que sí que ya hai que buscar unha solución, e buscarla xa, non esperar a que, por suerte, acaba a pandemia e empecemos todos a convivir ben, buscarla xa, anticiparse. De momento nada máis. Moitas gracias. Señora Fernández. Efectivamente, sempre foi unha promesa que ao final quedou en nada e que se gastaron máis cartos na estrutura en facela e en demolela que xa se tiña pagado o alugueiro de moitísimos anos. Esa é a realidade. Pero, e a outra realidade é, e o de San Senso, pois non sei o motivo polo que non se seguiu pagando o local, con non se pagaba o local, non sei polo que non se está pagando neste momento, non sei se é unha cousa do propietario, se é unha cousa do Concello, descoñezo. No de Villalonga sí que nos cando chegamos ao goberno o club de pensionistas que en Villalonga, a non ser que o cambiaran, non eran xubilados, eran pensionistas, que o club de pensionistas de Villalonga non tiñan donde meterse. E efectivamente foron para un hotel. E o que costou, sei no eu, porque fun a que lle buscou. E o que costou para toparlle algo medianamente decente e que estaban, e me consta porque así me trasladaron, que estaban moi contentos ali.
moi contentos ali. É unha pena perder ese local mentras non se teña algo que xa sei o que vai a decir Telmo, sí, no Colexio Vello, pois seguramente. Eu estou de acordo en optimizar recursos, evidentemente. Si se pode dotar aí abaixo de facer algo, que non se faga algo novo, que non volvamos outra vez a tirar cartos e logo deixar armazóns sin vida e sin... para que logo pase como os de Noalla. Non, pois hai que darlle vida e non é un mal sitio, é no centro de Vilalonga, non é un mal sitio, é un bo sitio. E mentras non se faga, pois que sigan donde están, que están contentos. Donde estaban, agora non, pero que sigan donde estaban. E se non, pois haberá que buscarlle outra alternativa, inda que sea similar. O que non pode ser tampouco é que non teñan donde reunirse, porque ademais sempre son os mesmos sacrificados. E eu creo que xa está ben, creo que hai que darlles un pouco de dignidade a estos dous clubes, pero sobre todo incluso pola trayectoria que leva vivindo, volver a quedar outra vez sin centro onde reunirse os de Vilalonga, pois eu creo que xa clamoceo, non? Moi ben, gracias, señora Deza. Bueno, respecto ao club de Sanxenxo, dicir que cando foi o tema da pandemia, evidentemente non había reunións e, polo tanto, estábase pagando ese aluguer para realmente non ter uso e, polo tanto, de mutuo acuerdo co propietario decidiuse rescindir ese contrato porque estaba baldeiro o espacio e, polo tanto, consideramos que deberíamos prescindir dese lugar porque era un espacio vacío. Novamente volveuse a intentar, falouse co propietario do mesmo local, creo que vai ser factible, de feito estáse mirando, pero ten que salir a licitación porque non podemos ir directamente a ese aluguer porque é un contrato recurrente, polo tanto, como ben saben, cando é contrato recurrente ten que salir a licitación e cando por máis de 4 anos, pois o mesmo. Respecto ao Club de Xubilados de Vilalonga, é certo que o espacio onde estaba até el que estaba era un espacio que é un espacio que de feito cando nos últimos tempos incluso se mirou de intentar facer a compra para poder facer, pero había que remodelalo todo, demolelo enteiro prácticamente porque teña un defecto estructural brutal o edificio. Levouse ali a uns técnicos para comprobar o estado do hotel e dixéronos que había que prácticamente vacialo completo e pouco subsistiría da estructura que existe hoxe ali, pero o certo é que os propietarios agora mesmo teñen problemas familiares entre eles e non podemos dispoñer dese local e, polo tanto, estamos intentando buscar outras solucións. Unha das solucións que estamos baraxando é a que apuntabas ti, Sandra, do centro do colexio do antigo colexio Cruceiro. De feito, xa se fixo algunha aproximación do que se podría facer. O que queremos é que sea en consenso, obviamente, coas persoas usuarias dos clubs de pensionistas de Villalonga e dos xubilados de Sanxenxo, no caso de Sanxenxo. Isto no caso dos clubs, pero por outro lado tamén quero dicir que respecto da moción que se presenta aquí, falase de certas actividades que desde o Concello de Sanxenxo xa desde fai moitos anos se están facendo, como é o taller de memoria, actividade física para maiores. Son actividades que se están facendo porque precisamente entendemos que o 22% da nosa poboación que supón os xubilados deste Concello é unha gran parte da nosa poboación e, polo tanto, consideramos que sí que debemos facer esa inclusión. Estamos intentando facelo nese sentido co taller de memoria, con actividades para maiores, actividade física, que se está facendo e, ademais, que está tendo unha gran aceptación por parte de todos. E, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Fervenza. Bueno, yo que me muevo en ese mundo por mi actividad, os puedo asegurar que somos de los concellos que yo conozco, y conozco muchos, donde menos actividad se hace para las personas mayores. O sea, que venir aquí a gabarse de las actuaciones que hacéis para la tercera edad es cuando menos tremendo. No estamos hablando de las actividades que se hacen de servicios sociales, estamos hablando de las actividades que fomentan los propios clubs y que necesitan su espacio. De eso estaba hablando en esta moción, no de lo otro. Con respecto a lo de Sanxenxo, me parece correcto que, evidentemente, si hay que hacer un contrato, que se haga, pero ya se debería tener hecho y ya se debería tener agilizado,
con tiempo, porque siempre estamos en lo mismo. Esperamos a que pase el tiempo para que las cosas se vayan desgastando y vayan perdiendo su sentido. Y con respecto a Vilalonga, evidentemente hay que buscar algo ya, una alternativa ya, pero no creo que la alternativa a largo sea reutilizar, en este caso, los antiguos colegios de Vilalonga, porque los antiguos colegios de Vilalonga, entre que se van a tener que reestructurar por dentro, tenemos que sacar la obra, sacar el proyecto, etcétera. ¿No será más lógico hacer ya unos espacios a medida en donde estaba inicialmente ya pensado el centro cultural del Rebel? Hacer algo sencillo, no tiene por qué ser una macroestructura, algo que valga para el objetivo del que estamos hablando. Que se hace algo a mayores, estupendo para el resto de las asociaciones, pero desde luego una base inicial en la que el Club de Jubilados de Villalonga tenga su espacio digno para poder estar, porque cada colectivo tiene lo suyo. El centro, lo que es los antiguos colegios, está muy bien para lo que se había pensado inicialmente, el ciclo de turismo o cualquier otra formación que se pueda utilizar. Sin más. Alguén quere intervir algo máis? Sí, señor Torres. Sí, eu dicir que non me parece mal se esa é a solución que lle está dando os antigos colegios, sempre e cando, claro, o que non podo dicir é a cultural e os jubilados para o Villalonga, ciclo de non sei que para o Colegio Villalonga, ciclo de turismo, ciclo de formación de restauración, de FP de hostelería, todo ali non o vexo. Para unha cousa ou para outra, pero todo. O FP de hostelería e os jubilados ao lado, non, porque xuventud e jubilados xuntos non o vexo. Ora, se é unha cousa temporal, sí, ora, se é unha cousa a largo plazo, mezclar todo, non o vexo. Para facer unha cousa ben, a largo plazo, pero, bueno, non sei ben o que queredes facer. Pero iso hai que saber o que se vai facer ali. O que pasa é que xa anunciastes moitas cousas que se podían facer ali, non decidistes ninguna, polo menos que eu sei. Vale. Nada máis. Gracias, señor Torres. Señora Deza. Eu só quero facer unha... Sí, pero pida a palabra. Só quero facer unha reflexión respecto... Bueno, teño que dicir algo que se me olvidou antes. Respecto ao que dicía da estructura do Rebel. Quer dicir que, vamos, tuvemos que ir a contencioso coa empresa por culpa do xeotécnico, co cual é mellor non entrar a definir ese tema. Pero, agora, só quero facer unha reflexión. Non sei, dos que estades aquí, cantos coñecedes que en un municipio con 17.000 habitantes haxa tantos inmuebles? Eu ningún, pero non en Galicia, en España. E o que dice Sandra é como ten que ser. Hai que optimizar os recursos existentes. Porque temos casa de cultura en cada parroquia, campo de fútbol en cada parroquia, colexio en cada parroquia, en un municipio de 17.000 habitantes. Eu outro día estuve en Nagolada, que é un municipio pequeno. Oye, teñen un centro da terceira idade que me encantou. De feito, dixen yo ao alcalde, digo, que temos que facernos en Senxo un centro de terceira idade para toda a terceira idade do municipio. Que a mí Villalonga encántame o sitio para facelo. Pero, bueno, creo que se podrían desplazar os xubilados de Sanxenxo, de Noalla, a Villalonga, a todos ter unha interactuación entre todas as persoas maiores do municipio nun mismo centro. Igual que o tecido asociativo e igual que outros mesmos. Pero eu creo que isto é unha simple reflexión de decir, e volvo a dicir, cantos municipios de 17.000 habitantes teñen as infraestructuras que ten Sanxenxo, os inmuebles que ten Sanxenxo. Temos moitísimos inmuebles. É o que dice, e volvo a repetir, o que dice Sandra é así, hai que optimizar. Mira, vamos a... Perdón un segundo, vamos a votar que non dá tempo a máis. Vale, entonces... Votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en contra. Abstencións. Ninguna. Levantamos así porque non dá tempo a máis.